Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos ao programa número 33, creo, cuarta tempada. Si, diría número 33. Bueno, bueno, iba a decir unha cousa. Os heterobásicos ahora mismo diría 33, empezarían con 33 do Alonso, se a Vitoria 33. Bueno, eu son un pouco heterobásico, realmente por eso pensei. Para que dicir que non cando é que sí. O importante, joder, últimamente estou facendo unhas mierdas de presentacións que é unha cousa vergonzosa. Estou vendo as caras das miñas convidadas que están poñendo como mierda onde nos estamos metendo aquí. Menos mal que algunha xa me coñece, entón sabe un poquinho como é. O importante, o bo, ao que estamos aquí. Non é San Valentín, pero vamos a ter unha conversa na que o amor va a estar moi presente, unha conversa na que iba a decir un grupo, non é un grupo porque con que vamos a falar é un colectivo. Que creo que é unha cousa moi importante que é falar e que, sen dúbida, máis alá de que a música sexa boa, as letras sexan interesantes, a estética sexa guapa, creo que do bo que vamos a falar hoxe é que son un colectivo e son tan importantes que, de feito, hoxe vai pasar algo inusual, que hai dúas personas que non suelen aparecer en conversas e aquí van a estar porque non son as que se ven en riba do escenario, pero son tanto o máis importante. Cala a boca xa porque ides ver en pantalla a Resaca Emocional, a Cachito, a Gala, a Ro e a Ash. Como estamos? Hola, Moi boas, Dani, Peñita. ¿qué tal? Moi guai, moi Sí, contentos moi de estar aquí. contentas. Vaya madrugón, Sí. Nah, Xa, Está tirado. non estamos moi acostumados. Estou co café. Sí. está tirado, está Eu tirado. Eu estou tamén perdona, taces... O sea, por favor, esa taza de Sinchan... Sí, claro. Sí, claro, evidentemente. Pero esa maravilla, por favor... O sea, esa maravilla de estar cunha taza de Sinchan Grazas, Xabarín. me maravilla. O sea, hoxe vai ser unha boa conversa. Hoxe vai ser unha moi boa conversa. Está solo Claro, pola taza. eu daqui hai a dúas que xa coñezo, xa falei, como son Cachi, como é Ash, con Gala e con Ro non falamos nunca, así que permitideme a Ash e Cachi un pouco que lles pregunte a eles primeiro como están Sí, hijo. e que tal, que lles parece estar aquí hoxe e como están vivindo este lanzamento do disco. Permitidme que vaya con ela porque son as que non coñezo, entón, pues, Total, sí. como Pois, estás, logo? hola. Eu son Gala, estou super emocionada de estar aquí porque, bueno, este ano que acaba de pasar rematei o meu grao en Comunicación Audiovisual. É o primeiro proxecto tan grande que collo con tanta ilusión. Faime, non sei, eso, moita ilusión que este indo tan ben e que termos compañeiros tan cariñosos amables que sempre queren escoitar todo o que temos que dicir e apoiarnos. Así que moi contenta de estar aquí hoxe, a verdade. E poder coñecerte ti tamén, que, bueno, estive vendo o teu canal e vaya curro que levas, o sea, é unha cousa impresionante. Moitas grazas por facer unha plataforma deste estilo, onde todos teñan cabida, poder compartir pois todas as cousas que nos fan ilusión xuntos. Ti, Ro? Eu, pois, estou un pouco nerviosa, é dicir, todo directo, un pouco... Vou a pedir un poquinho que vos movades un poquinho Sí, a vosa claro. dereita, que así xa quedades perfectísimas. Vale. Vale, digoche unha cousa, Ro, acabas de cagala. Digoche por qué, porque, claro, por qué. Acabas de dicir que estás moi nerviosa e vas a ser a portavoz. Vas a ser a portavoz e vas a ter que responder todo. Xa está. Cando pregunte algo e teñades que digas, non se sabe quen vai falar, vas falar ti. E xa está, Ok, toma. entrenamento, gracias. No, vamos a ir con calma un poquinho a pouco e espero que os nervios se vos vayan marchando porque realmente dicía na introducción teña moita ganas desta conversa con Ash, temos falado xa dende o principio casi de escribir con Resaca por aquí a ver cando salga o disco, teño ganas porque claro, hai unha cousa que me flipa e quero que fale desde eso antes de que nos poñamos con outros temas, que é o feito de que non sodes un grupo, sodes un colectivo e así se ve cando en todas as notas de prensa en todos os lados, claro, estades porque Cachi está na batería,
está na parte vocal, composición, pero no escenario, e vos, Gala e Ro, non sodes quen están en riba, pero facedes outras cousiñas. Que facedes vos e por que o feito de ser un colectivo? Pois estamos no departamento de vídeo. Bueno, de vídeo, de merchandising, de redes. O que se lles bote por diante. Sí. De todo. Entón facemos os videoclips, os contenidos para redes. Estivemos agora unha semana como nenas explotadas facendo merchandising, pero autoexplotación tamén te digo. O sea, foi elegido. Sí. Para ter un montón de cousiñas preciosas, rosas, vermellas, de corazóns, para San Valentín, para a saída do disco. Non sei, facemos as cousas a man, intentamos ter pues, todas parte de responsabilidade nas pues, prácticamente todos os procesos. Pedimos moito consejo aos nosos compañeiros que sen eles nas crises non sei que faríamos. Total. Pero está guai porque, claro, se non me equivoco, a idea original de cando Resaca Emocional un pouco empezou a aparecer, ou igual xa non como Resaca, foron Berto e Tías, que foron un pouco igual que empezaches a cimentar isto, pero tiñades claros dende un principio que queríades que isto fose un colectivo, non? Sí. Que non fose simplemente o grupo de Ase Berto, senón que se identificase isto con toda a xente que pode participar no proceso, non? Sí, totalmente. Sí que ao principio, non sei se foi como dende o principio, porque foi todo como moi orgánico. Case primeiro puxémonos a facer o álbum tamén antes de ter como super claro que ia ser un grupo, que nome ia levar, todo isto. Pero foi un pouco máis ou menos, mentres estábamos despois rematando o álbum, que sí que empezamos a falar primeiro de ter banda, de ampliar musicalmente, e despois, pero moi pouco despois desta idea como de facer así, pois efectivamente o colectivo. Como foi a incorporación, non a incorporación de cada un, non tampouco os detalles de como foi e falar con cada persona, pero como foi por exemplo, a aparición de Cachi, como foi un poquinho decidir quen iba a estar dentro de Resaca Emocional? Pois todo moi orgánico, íamos pensando, pois Cachi sempre estivo con Berto no escenario, dende que foi Berto B. Berto. E vaya, e dende que eu estive no escenario con Berto, evidentemente, eu cheguei máis tarde que Cachi, sempre estivo Cachi aí. É unha persoa que tanto Berto como a min temos moita estima, eu incluso podo dicir que admiro moitísimo a Cachi, e que traballar con ela é unha honra. Entón, e aparte de que eu creo vaya, eu creo que é a mellor percusionista que hai neste país, por esa parte. Madre mía. Entón, en todos os sentidos, a verdade, non había ningún outro tipo de dúbida, ou seja, non nos plantexamos ninguna outra persoa, tivemos a sorte de que Cachi está aí a pé de cañón e apúntase a efectivamente. E así foi. Despois un pouco cada un, por exemplo, Brais, que non está aquí con nós hoxe, está maliño, pero tamén está en música. Quero mandarle tamén un saludiño que sí que está, que no momento no que estamos grabando isto está aí con fiebre, está fastidiño, así Está que recuperándose, sí, pouco a pouco. Está recuperando. Pois de feito foi por medio de Lidia, eran Lidia e a parella de Berto, eran compañeiros da ESAD, da Escola de Interpretación,
e sabían deso, a verdade, nin Berto nin eu coñecíamos a Brais, coñecímoslo por primeira vez para falar do proxecto, e aparte de que nos caeu xenial, pois gustábanos tamén moito a idea de que estaba formado nesa outra disciplina, que bueno, nun principio non íamos requerir dela con el para o grupo, pero vaya, a verdade, o tema da interdisciplinaridade sempre foi bastante importante, entón eso creo que sempre nos gustou del. E bueno, non sei un pouco todo. Queres que siga? A ver, ti xa sabes que aquí tedes pa falar o que queirades, se estás falando ti media hora, pois media hora. Pois polo menos, ou seja, no canto de Gala erro, e despois se non que me toma que nos relevo, se para falar do resto así. Pero no canto de Gala erro, pois por exemplo, Gala e eu somos compis da facul. Fixemos, creo que todos ou case todos os traballos que se tiñan que facer en parella ou en grupo íamos xuntes, sempre, dende primeiro. E a verdade é gustounos. Unha vez empecé a facer tamén cousas fora da facultade, pois videoclips como pudo ser Demasiada Intuición, estas cousas, sempre estaba Gala, gustábanos, sabíamos traballar xuntes, gustanos traballar xuntes, entón tamén foi moi, pois, ok, se buscamos a unha persoa que este igual máis encargada de vídeos, ya que a primeira persoa a que preguntaría ser el. E así foi. E Ro un pouco mesmo, pero modo arte. O sea, Ro estudou Belas Artes, coñecímonos tamén na etapa universitaria, un pouco nos ambientes de feito, Ro e eu, fun fact, coñecímonos en San Valentín. Sí. Hostia, o país. Sí. Nun mercadiño de San Valentín da Facultade de Belas Artes, que eu pasaba por ali. Como é o destino, Total, sí. E isto que foi en segundo de carreira, ou así, non sei. Joder, que guai, En terceiro. Pois hai 2 anos, sí. Que guai, que guai. Eu teña un posto, dixeches, gústame as gafas con pinchos. Sí. E un top, lembro, que me deixache probar. Un top fantástico. É verdade, tiña razón. Corazón neutral. Ti, Cachi, porque claro, eu vou tamén dar a miña opinión, porque as debo a súa opinión, eu vou dar a miña opinión. Eu vin a Cachi fai uns anos en Bruselas, a primeira vez que a vin tocar en directo, e ali xa lle un pouco a lata de que ben tocas, me pareces das mellores baterías que hai, e sigo recalcando eso que dixen despois de vela varias veces no escenario. Ti cando te dixeron temos isto, te queres embarcar, dixeches sí ao momento, tiñas claro que te interesaba o proxecto, que tiñas que seguir na compañía de Berto, non? Sí, bueno, a ver, falando de coincidencias antes de nada, vai outra coincidencia moi boa que contala, porque eu con Brais, mirate que casualidade, claro, eu non sabía a quen iban coller de guitarrista ou de baixista, bueno, outro membro instrumentalista, non? Sí. Instrumentista. E claro, eu acababa de estar con Brais nunha ópera rock, nun musical. Foi aí onde nos coñecimos. Hostia. Claro, estivemos xirando uns cuantos meses, foi, bueno, un puntazo de proxecto que apareceu nas nosas vidas, e ele é actor, bueno, tamén músico, e a min pillaronme como baterista. Aí sí que non tocaba percusión, era máis baterista desta ópera rock, non? Moi potente, que fixemos durante un tempiño, e mira ti, pois un dos actores era Brais, que resulta que ahora, en vez de actuar como actor e músico, e cando nos dixo Berto, oye, Brais Iriarte, te dixen, what? Que guapo! O sea, me flipa. Pero, tío, e xa nos escribimos, xa mutuamente, Brais e eu, dixemos, bueno, tío, non podo creer, que puntazo. E, bueno, realmente flipei, porque fíxome unha ilusión, porque, hostia, tío, cando conectas tanto persoalmente como musicalmente con alguén, pero así de xa, que a mí iso pasoume con Brais, e creo que é mutuo, tamén sentín eso por parte del, hostia, un puto subidón, tío, que te dá unha confianza, un rollo tan gustoso, non? Porque o que mola é de forma natural estar a gusto, quero dicir, non? O sea, nas artes e nas cosas que gostas facer non hai que forzar nada, senón non as fagas. O sea, quero dicir, non?
Tens que estar a gusto. Foi un subidón. Pois eu tiña que facer este inciso porque o de Brais foi como Total. que me estás contando? Qué Que maravilla. conexión. No, bueno, tivemos a conexión actor-músico e ahora foi como músico con músico, ¿no? Foi como, guau, que subidón. Entón, pues, super contenta, super contenta. E o de decir que sí, ¿no? Que era a pregunta, pois a ver, eu estaba como dixo As, non? Eu levaba como un par de aniños, eu estive bastante tempo, comecei con Berto en solitario e con María Soa de fillas, e os moito tempo tocando xuntos, un par de aniños e quizás un pouco máis. Na última etapa apareceu As, colaborando nos seus temas aí chulísimos, metendo un toque diferente na súa onda, moi guai, completiño, bueno, subía aí, venga, vamos, sabes? Era como moi brutal. E eu comecei a meterme nese mundillo, gracias a eso, aberto, tamén un estilo de música que non estaba feita a tocar, nunca tocara, entón para mí un aprendizaxe da hostia. E bueno, xa me comentaron un pouco Berto, tamén eso que igual, bueno, pues comezou a compoñer e tamén con As, tiñan estas ideas de facer as súas composicións e facer cousiñas, como que flipei de querer ser eu, que fora eu, non? A que formara parte tamén das súas novas historias, non? Musicais. Entón dixen, hostia, musicais e en xeral, non? Cando me enterei que íbamos ser un colectivo, hostia, é moi necesario, non? É moi necesario. É moi guai. É que É claro, moi guai. É que hai que darlle visibilidade ás artes en xeral, non? É Eu que- son, por exemplo, sempre, con todos os proxectos que estiven e artistas que toquei, sempre puxen por diante a xente que está detrás. Eu sempre pedía un aplauso á xente que está aí detrás. De feito, os meus maiores compañeiros sempre, cando vou tocar, son os técnicos. Non os coñece ninguén. E eu sempre estou comendo o de labia cos técnicos. Mais que cos meus propios compañeiros, ás veces, non porque me caigan mal, pero porque, non sei, pois que fago moitísima amizade con xente que dende atrás ten moitas historias que contar, vale? Igual que ese gato. E estas nenas que están aquí... o gato se quere aparecer, que aparezca tamén, eh? Ai, vale, es que se escoita, pensaba que non se escoitaba. Molaba. Bueno, ahí. Aí está Salem. Aí está. Aí está Salem, aquí está Marromi. Ro e Gala, pois aí están, igual que moitas, non? Que, pois que é un gusto, non? E, por exemplo, isto está moi guai hoxe, non? Que a xente vexe este tipo de personitas que están É que pois facendo eses vídeos, esa foto, tal. hai unha realidade, porque hai proxectos nos cales a parte visual non é tan importante según que tipo de música ou según como plantexes, pois da igual. De feito, ves moitos grupos que as súas fotos promocionais pois nin teñen casi ni fotos promocionais, no escenario a estética da igual, cada un vai do seu pai e da súa nai, e non pasa nada porque tampouco o pide, non? O proxecto, como non é necesario, pero por exemplo, tal e como está plantexado o Resaca Emocional, e tal e como a parte visual nos videoclips, nas fotos, nas portadas, en todo, hai unha importancia e hai un sentido. Claro, eso hai un traballo. Se hai unha se non está feito por quen está en riba do escenario, é importante que se vos destaque, e en xeral cando hai un traballo visual, non? Porque é como dicía Rakachi, sempre o habitual nas situacións, non, un aplauso a todo o equipo, sen máis. Moitas veces, non? Que é complicado Nombre, todo, apellido, el equipo. E que a veces é complicado nomear a claro. todos, pero se de primeiras se presenta un proxecto como o voso, sabendo quen está detrás, pois xa se vai falando. E todas as entrevistas que vos estiven vendo, a Berto, a As e demais, sempre se vos pregunta por elas, quen está detrás, as nomeades, se lle dá importancia. E creo que xa é bo porque se visibiliza e se dá importancia a tarefas que son importantes, valga a redundancia. Unha maquilladora é moi importante, quen grava é moi importante, quen coloca un foco nunha grabación é importante, porque se o foco está mal colocado vai todo ao carallo. Eu creo que tamén eu creo que tamén ten que ver moitísimo a hora de ti tamén elexir se queres facer un colectivo ou non, tamén que tipo de proxecto queres tamén mostrar. Quero decir, porque a mí me parece moi guai que cada artista quera mostrar o que quera. Quero decir, eu, por exemplo, saco mañá un proxecto en solitario e non teño por qué. Bueno, es que quero facer un colectivo porque quero que salga a que me ponen los pantalones amarelos. Sabes? O sea, quero decir, non, igual se para empezar elixo eu esa roupa, non? O sea, entón non teño igual esa personita. Eu creo que cada quen, o importante, eu por que decía que é moi necesario? Bueno, pois porque
de tal e como vai indicado Resaca, que o que queremos mostrar tanto coa música, co contido, as mensaxes que quere un pouco transmitir, tanto como grupo de música como en xeral, sí que está moi guai e pégalle moitísimo que sí que saian a luz todas estas artistas. Por qué? Porque é un grupo moi visual, moi de foto, moi de cousas moi concretas. Quero dicir, hai artistas que igual, claro, aunque haya esta xente aí atrás traballando, pero a mensaxe que quere transmitir ese proxecto non ten tanto que ver con Sí, mostrar eso colectivo. lo mellor o que dicía, as letras, son simplemente, Efectivamente, non que non ten todo. nada que ver co proxecto, non? Están aí, evidentemente, todo artista, Nati Peluso, o Karol G, ou whatever, todos teñen unha maquilladora, pero igual non ten nada que ver co seu rollo. No caso de Karol G, pois evidente, xa podía sacalas, non? Porque sí que ten que ver. Pero é un exemplo, non? Quero dicir, un grupo de rock, as miñas bandas, non, de metal e tal, bueno, pois non teñen por que mostrarse como un colectivo, porque tamén de como se está traballando atrás non ten nada que ver coa mensaxe que quere transmitir este proxecto, non? Pero que é moi necesario, por qué? Porque non é común, non? Non é algo que estés afeito a ver. E que é moi guai, que tamén, oye, pois este proxecto estamos mostrando isto, somos nós as que estamos facendo estas cositas aquí por atrás, non? Estes pendentes, esta onda, este vídeo, esta foto, esta conversa, o rollo visual hoxe en día é super importante. Bueno, non sei, eu creo que esa é a onda. Por suposto, é super respetável o que faga cada artista, oye, pues Sí, no, Claro, outro tipo de modelo. claro, evidentemente, pero que a min mólame moito a proposta. Sí, en este caso creo que é moi guai e moi necesario porque vai da man. Vamos como da man. E como están sendo os comezos dende esa aparición, esos primeiros temas, agora este lanzamento do disco en San Valentín? Como estades vivindo este crecemento? Porque é pouquiño tempo, pero realmente o proxecto está crecendo, está aparecendo en sitios. Como estades vivindo vos? Pois con moita ilusión, eu creo. Tiñamos Sí. moitas ganas, en concreto o álbum leva bastante tempo feito. De feito, andaba mirando outro día, nos últimos, bueno, no derradeiro concerto de Berto, no primeiro derradeiro que hubo dous, en Ferrol, xa estábamos a cantar A Fin do Mundo, por exemplo, e eso era verano de 2023, e ese tema xa existía daquelas. Acaba de salir. Sí, acaba de sair, entón foi un camiño longo, pero claro, eso é que agora que está todo eso fora, pois efectivamente con moita ilusión de que estea compartido, de que a xente poida escoitar. E vaya, e en xeral o outro, pois tamén con moitísimo traballo. Esta semana que estivemos confeccionando, como dicía antes Ro, tamén foi o día despois ao álbum, houve un mercadiño, queríamos ter ese merchan listo. Que guai. E nada, traballando, falando moito da obra. E así, non sei vos como que tal me vades. Ai, que non... Me Nada, encanta. pues guai. Foi moito traballo. Claro. Foi duro, pero foi divertido. Claro. Tuvo das dos partes, de estresante, de... Ai, Deus mío, que non sae. Este vídeo non sae. Non sae o bebé. E despois, aparte de ver todo o traballo, efectivamente, pues, recoñecido, que ao final queda ben, mira, que bonito. Pero Que guai. que importante, Sí, sobre sí, todo, todo este traballo, todo este estrés de que temos que sacar o vídeo agora ou queremos o merchan este día, ten que estar, que importante facelo con xente a que queres, con xente que a que hai boa onda. Total. E Se eu non creo que fora eso é moi importante tamén, non? Levarse guai, porque senón igual o estrés de mierda, el vídeo tiene que estar a estas horas e queda algo por facer, igual se leva distinto, non? Se non hai ese bo rollo, se non hai esa amizade, esa boa Non apoio. podo imaginar, de verdade, en plan, absoluto cliché, soa, pero non podo imaginar
Ni nos momentos bons, ni nos momentos de crise con outra xente. O sea, É o máis importante, eu creo, non? Chicas, es que senón sí, total. hai que estar a gusto, Que che tío. vou a contar a ti, non, Cachi? Que tes experiencia en moitos proxectos pues está parecendo que estou chamando anciana. Me acabo de dar conta que podes así... Non pasa nada. Que va, que va, que va. Aquí No, unha pero sí xuvenzuela, que... unha xuvenzuela. Unha xovenzuela porque aí estás con actitude de xovenzuela tes máis actitude de ti Sí, como batera que moitos rapaces de 18 anos que vexo últimamente actuar. Eso sí, te eu lo creo digo que en non... serio. Eu creo que non é a actitude xovenzuela, é que son moi xoven. Eso para empezar. E despois a actitude xovenzuela, pois tamén. O pasa que, bueno, pois ás veces sí, o tempiño que le vas tocando, bueno, nadando un pouco por todo un pouco mundillo, pois mola. Claro, Sacas aí pero por eso experiencillas. o mellor é ti sabes que o máis importante é o bo rollo entre os membros Para mí dun sempre proxecto. foi. Para mí sempre foi, pero bueno, o é no día a día. Quero decir, calquer cousa que fagas. O sea, eu evidentemente son apaixonal da vida, da música sobre todo, no? E tal. Na vidita o máis tal para min son as artes en xeral, e sobre todo a música, pero no día a día tamén é importante, calquer traballo que fagas e tal, eu tiven, bueno, se teño que pasar por eles máis veces na vida, non teño ningún problema por traballar na calquer cousa que teña que traballar. Hoxe en día é magnífico, é moi digno ter un traballo de calquer maneira, ter un oficio de calquer cousa é un tesouro hoxe en día, porque a vida está moi complicada, Dende logo. pero hai que ser agradecido, ¿no? Pero mola moito estar a gusto, tío, porque eu levo moitos anos, por exemplo, traendo na hostelería, cando era unha neniña, no? Tocoume moi pronto traballar do que podía, do que iba sacando. Hostia, tío, ás veces traballar tantas horas ao día, no? E non tomalo como en plan, bueno, pues eu o que pensaba era, a ver, vou a estar todo o día aí metida, sin parar, polo menos vou non pasar ben, no? Entón, que facía? Pois intentar estar a gusto, evidentemente. Como des consciente que igual pois tampouco conectas ou teñas así un mal tal, pois entonces non mola, non? E bueno, xa despois xa non te digo con cousas tan importantes como gostar do que estás facendo. Para mí é, vamos, fundamental. Para min pode ser o guitarrista ou a vocalista máis tocha do mundo, que se non me podo tomar un café contigo tranquilamente ou falar da vida ou ter unha mínima conexión tanto musical como persoal, non me importa unha leche, a túa pasta, onde veñas, a túa fama, eso non vale pa nada. Pa nada, hai que estar moi a gusto, eso vai todo collidiño da man. Eu sempre o digo. Estás a gusto de pinga, que non? Bueno, pois a outra cosa mariposa. Toxicidade non fai falta. Eu penso así. Nin a toxicidade ou as cosas que non aporten cosas, bueno, como teñan que aportar, da igual, que se aporta tristeza ou alegría, o que sexa, esos son sentimentos e cousas que necesitamos na vida, pero cosas tóxicas e negativas, non. Non, porque, joder, tío, día a día xa está bastante complicado o mundo como vai para cando estés gostando do teu, non? Tes que estar Tal cual. a gusto, tío. É que ademais, joder, no caso da música é tan complicado todo o que obliga a música, buscar Moito, sí. buscar Moita concertos, dedicación. festivales, prensa, non sei que, todas as caralladas que hai que facer, que ainda que teñas tamén unha equipa que axuda, pero hai que facelas. Como para ainda por riba, eso, non? Que a mí outro día me falaban dun grupo e estamos falando dun grupo de rapaces de 18 anos, non moito máis, un grupiño pequeniño que nin teñen nada publicado. O sea, cuidado o que vou dicir. Que iban a tocar, cada un chegaba pola súa conta, acababan de tocar e cada un marchaba pola súa conta, non quedaban xuntos, non salían xuntos, non tomaban nada xuntos. E eu dicía, joder, se estades así, de mal rollo, agora que non tedes, ou se tiñan unha ou dúas cancións publicadas, pero que non tedes unha carreira, non estades en sitios, simplemente estás tocando pola vosa cidade, e xa tedes este mal rollo, digo, pa que carallo estades porque facendo isto? Porque se me dis que estás enchendo Within Centers, estás enchendo non sei que, e gañas unha pasta, pois igual dis, bueno, pois forzo 2 anos que a xente que odio, e toco, porque estou gañando moita pasta, e despois, bueno, se acabou el grupo, vale, venga, te vou comprar, pero non estás vivindo da música, estás perdendo cartos por alquilar unha sala. Por que estás así, non? Que necesidade? Sí, bueno, quizás
é un pouco, están como coñecendo o mundillo, é un pouco tomarse as cousiñas un pouco como hobby tamén, non como un pouco como queres levar un pouquiño a música, pero tamén dentro das artes tes moitísimos procesos. Eu cando comecei a tocar nunca pensaría na vida que puidera algún día poder vivir disto, non? E que a xente me pagara por tocar, que maravilla, non? Que é a cosa máis maravillosa, son unha privilexiada, non? Son pobre e privilexiada e feliz, vale? Porque é moi complicado vivir ben disto. Pero eses rapaces, bueno, ese tipo de atitude, bueno, creo que son hobbies, falta de experiencia, simplemente vamos a tocar e lo. Agora mismiño, coas redes, coa internet, coa facilidade de chegar moi fácil a través das novas tecnoloxías, con todo, bueno, pois podes estar moitísimo máis perdido, quizás. Sí que pode ser un comentario pureta, pero calquer persoa pode decir, tanto unha persoa xoven como antigua, ou de outra xeración, incluso máis antigua da miña, ou de xeración que sexa, dende que aparece este tipo de facilidades, bueno, pois depende que cousa queras, como queras ti levar o teu rollo, bueno, pode ser máis fácil, pero despois contraproducente tamén. Depende, estes rapaciños, bueno, pois dirán, venga, por todas e tal, e lles dará igual ter boa amizade ou non. Pois igual a pola pasta, ou a polo que cadre, a polo hobby, non sei, tampouco saberán moito o que están buscando ou que non. Posiblemente, sí. A esas idades é moi complicado. Eu aos 18 estaba máis perdida con Igo, tío. O sea, vamos, aos 18... Vale. Eu todavía sigo algo perdido con 34, o sea que tampouco... Eu tamén. Total. Pero 18, vamos, eu estaba comezando a tocar, de feito. Eu comecei de adolescente, maior. Estaba flipada. No que non estades perdidas, no que... Non me imagino a Cachi flipada. Moi flipada. Cachi, opa aí! Xa está. Rockstar, rock A and mellor. roll, wow. Vale. Hostia, Mola. o que molaría o pasado ver a Cachi nesa época. Total, Ya, encantaría sí, ver. sí, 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 sí. Bueno, Con pelo por comezos- aquí, tapando os el comezos- rollo. Sí. Ahí Sí por que- London. Molou, Iba a disfrutar unhas boas risas. Sí, os comezos das cousas molan, porque aparte, bueno, a certas idades non te das nin conta ás veces, nin o que estás facendo. A min, por exemplo, es que eses anos pasaronme super rápido, chicas. Non sei, a vos estades sentindo mesmo desta adolescencia as idades que teñes agora, sodes super xóvenes, pero, joder, a min Son pasaron... asquerosamente xóvenes, teño que dicir. Son sí, son xovencísimas e que guai, tío, está super guai, claro, cada un coa súa idade e pa diante. O sea, a min foi todo como moi fugaz, tamén, bueno, tive momentos moi boixísimos, moi de flipada esa idade, cousas maravillosas, despois cousas que, bueno, pois as idades te fan moito dano tamén, que é buscarte a vida, por exemplo, e non saber como. Entón, pois non había tanta igual cousas que igual pois ahora mismo pois igual te podían facilitar de outra maneira, pero se non houbera pasado quizás por elas, non estaría hoxe igual donde estou, quero decir, non son das que digo, bueno, es que si hubiera final, tido e es que si Todo o que fas non se sabe. non é que pase por algo, pero está feito e te modela e te É así, crea. evidentemente que certas cousas hubiérame gustado telas cando comecei a tocar, pois eso, xa para empezar un internet ou un móvil, no? Eso non existía. Agüita. Pero pode ser estas circunstancias que estamos falando agora, o feito de que estés ti, Cachi, pues, contando isto de tu experiencia vital, as diferencias que hai entre vos de idades, de identidade e demais, esa riqueza que tamén se ve no grupo, tanto musical como estéticamente, o feito de que haxa tanta diferencia, pero ao mesmo tempo que haxa similitudes, que haxa coincidencias, a hora de que crezades e de que o proxecto crezca dunha forma, bueno, como decías, orgánica e sen pretensión, senón simplemente que crezca como crece a vida. É que creo que a idade realmente, non sei se pensades vos o mesmo, lindas, eu creo que a idade non ten nada que ver, o sea, ten que ver polos anos de experiencia igual que podas haber vivido certas cousas na vida. Pero a idade é un numerito que, bueno, sí, pois é o que hai, non? Aparece aí, pero realmente un pouco a persoa como foi medrando na vida e polos pasitos que foi dando, quero dicir, sabes? De aí veñen as mentalidades de cada quen, non? O sea, a idade, vale, pois teño moitos máis anos vividos que a vos. Bueno, pois sí,
pero, bueno, tamén os anos que levades vos vivindo, vos as experiencias igual, fuá, poden Sí, ser eu iso ia. máis fulminante, máis rápidos, Linda, que certos anos que tiven eu, o sea, todo é unha aprendizaxe mutua. Eu creo que tamén son unha persoa que teño moita conexión con eles e que, bueno, ata agora cos proxectos que estiven con proxectos que eu sempre fui a máis nova, vale? Bueno, pois agora pois xa non son a máis nova, e despois no medio, non? Pois sempre me coincidiu pois, como un pouco de todo. Pero a mí mólame, porque aprendo moito. E creo que é mutua a cousa, sabes? Sí, totalmente. Dende logo. O máis interesante é que efectivamente iso podamos como todos aportar algo, incluso dar unha idea de base, todos dende sempre o respeto e a admiración de uns por outros, por o noso traballo, poder leválo a cabo e sacar adiante, pois, se xa unha idea visual e sonora, como o contrario, propoñerlles algo para un videoclip e que les digan a tope, pero sempre donde wow, es facer esta cousa tan grande, que chulada, que nos vai encantar a todos, e tamén ese feedback axuda moito a ese recoñecemento do que falábamos antes, non? Que incluso dentro do grupo haxa este respeto, este non xulgar pola idade ou pola idea ou pola complexidade, perdón, da mesma, porque confiamos en que poderemos realizala e senón apoiarnos nos demais para poder facela. Efectivamente, esa é a onda, hai que compartir, o sea, quero decir, compartir experiencias, compartir pois movidas, pois eu que sei, pois agora hai algunhas movidas, en outros momentos, que eu non son unha persoa das que vou para atrás, quero decir, eu simplemente, pois claro, falo tal cual, o sea, falo do presente, non, e tal, pero claro, pois se me preguntan certas cousas, pois evidentemente teño que falar un pouco de todo de onde veño, non nacen onte. Quero decir, evidentemente, cada un pois ten a súa propia experiencia, ¿no? Pero a hora de compartir ou nas artes, por exemplo, eu sempre o dixen, eu creo que nas artes ou nas cousas que ti gostes non ten unha idade. Quero decir, se ti queres ser un profesional do deporte, estamos falando de outras cousas, vale? Porque, bueno, o ser humano, pois, por sorte, por desgracia, pois temos as nosas capacidades, non? Non podes correr o mismo con 70 anos que con 20. Eso é unha cuestión física e xa está. As cousas, pois, claro, te vas deteriorando dunha maneira física, non? Eu fai uns anos corría, facía medias maratóns, andaba en bici e demais, e había un señor que daquelas tiña 60 anos, creo que tiña 60 anos, que tivera a rotura de bíceps que lle dixeron que iba a quedar coxo. Ao final recuperou ben, pasou un cancro, e o señor corría que flipas, que sempre me sacaba uns 15 minutos en todas as carreiras. Seguro. Wow, xa ves. Claro, xa ves. Non chegaba a gañar, pero dicías ti, joder, eu sempre... Lección, non chegaba a gañar, pero chegaba a donde tenía que chegar. Tamén. Pero sí que é verdade que, máis alá desto, no, que digo, pero sí que é verdade que hai niveles que, lóxicamente, en X disciplinas non a idade é importante porque non tes as mesmas capacidades, pero nas artes, oye, tocar a batería, home, influye moitas máis cousas, non? Pero ti empezas a tocar a batería con 40 anos e podes acabar sendo un mellor batería que un que leva dentro dos 20 anos. Empezaste con 40, pero podes tocar perfectamente igual, guai. Tocar a batería, o baixo, a guitarra, o que queras, pintar, efectivamente. Eu xusto sorprendime, porque onte estaba ensinándolle moitos debuxos meus de hace un montón, vin que leva traballando o arte digital en tableta, en ordenador, con un mouse, o que sexa, 13 anos xa. O sea, que teño 23. Aí estás. De pinga. O máis importante é intentar manter como unha actitude sempre, bueno, pois como di Cachi, non? Como aberta, respetuosa, e con ganas de aprender tanto dos demais como pois a propia disciplina, e nunca facerse bello. Sempre manter... Tens que estar tranquilo. Como dicía Cachi, o tema da idade como super relativo, porque temos aquí a Cachi que como dice, en plan, ten completamente un espírito super novo, incansable, eu a considero, por exemplo, unha persoa, eu creo que máis activa que a min, por exemplo. Son moi activa, son moi activa.
Tamén pode haber un pouco o caso contrario de coñecer Sí, alguén sí. que é máis maior que a min e pensar, carai, pero onde estivo metida esta persoa? Si parece que ten 12 anos. E o mesmo o contrario, coñecer unha O persoa de contrario. 13 anos que a vida fixo ter que correr e que de repente ves que te dá 20 voltas en calquera tema. Sí, que cada personita é un mundo, o sea, Total, hai total. xente de outras idades ou xente moito máis xoven que non ten igual a mesma actividade ou a mesma mentalidade para ver a vida, ou a mesma forma de ver a vida, quero decir, bueno, pois porque buscan outras cousas na vida e está super ben, quero decir. Hai xente que busca a certidade na vida, quero ter fillos, parella e a miña casa, esa é a miña vida feliz e o meu traballo. Bueno, pois é super respetável. Eu, pois, non son dese tipo de mentalidade, eu son de vive o día a día, sabes, disfruta e gosta do que podas, do que ti realmente queres facer, bueno, loitar polo teu soniño, eu no meu caso continuo traballando para iso, bueno, estabilidade económica igual non son a persoa que máis mellor o leve, quero dicir, pero bueno, vou tirando e estou contenta porque podes ter unha estabilidade e buscar un pouquiño do que gostas. Bueno, estou traballando do que máis me gusta. Entón, eso xa é... Eso é algo que, bueno, que aparece cando apareceu, bueno, pois é o que hai, as cousas na vida aparecen cando sexan, pero que cada quen busque a súa felicidade, as súas cousas todo na súa vida como mellor queran levalo, quero decir, independentemente da idade. A xente moi xoven que ten outros puntos de vista de como vivir o seu día a día. E non por eso, sabes, dices tú, joder, es que este tío, dices tú, bueno, igual xente moitísimo máis maior. Eu teño agora mesmo alumnos de 50 tacos, por exemplo. Ai, que se me moveu aquí a cousiña. Non pasa nada. Espera un segundo, porque Non pasa nada, non pasa se me nada. moveu aquí isto, maravilloso. Bueno, non pasa nada, vou a tentar arranxalo mentras falamos. Ahora é gracioso porque se vos ve moi cortiño, o sea, moi daquela maneira, pero vou intentar solucionalo sen cortar de gravar. Vale. O que vos quero dicir, porque... Que se queres paramos, non pasa nada. No, vamos a seguir. Vale, Sabes que a min... Vale. Ben sabes, tías, que a mí non me gusta esconder nada. Vou tentar... Total. Porque ao final a vida é a que... Estamos... E mira que rápido se soluciona. Porque eu a min non me gusta... O sea, non me gusta. Podes editar as cousas, non? Pero cando fago e pasan estas cousas é como digo, oye, pois hai un problema. Pois, que facemos co problema? Pois o intentamos solucionar. Que eso antes non me pasaba. Que eu antes era... se me cortaba esto e dicía, mierda, joder, horas tal, despois como edito para que quede ben. E ahora digo, home, se estou aquí media hora, pois non vamos a deixar esa parte, pero pois soluciono aquí rapidamente e xa está, pa diante. Que tamén é unha cousa importante, non? Como afrontar os problemas. Tamén é... Totalmente, incluso a nivel de mensaxe. Quero dicir, efectivamente, incluso a nivel de mensaxe pareceme bastante máis interesante. A ver, mira que eu acabo de dicirte, bueno, se queres cortamos, non sei que. Pero bastante máis interesante, efectivamente, que se tamén ese error. Eu creo que o dis é como para evitar o meu estrés. Se queres cortamos, non te estreses, non pasa nada. No, o sea, no. Que estou dicindo para eso. No, que igual era un pouco pensando en evitar o claro, estrés. sí, claro, efectivamente, sí. Efectivamente, pero realmente, o sea, é moito máis interesante que unha persoa na súa casa vexa que efectivamente tamén isto ten as súas cousas técnicas. Justamente, que non pasa nada, efectivamente, sí. Justamente onde gravo unha conversa que non podo desvelar todavía con quen é, pero que vai a ver a luz próximamente, en unha semana, 2 semanas despois de que esta vexa a luz, se non me equivoco, e falábamos dun problema que esta xente tivo nun escenario, de que fallou todo, e tiveron que parar, e claro, que ao afrontaron bastante ben de, bueno, pois intentamos tal, e o poder volveron con forza e sen problema. Que tamén un pouco que vos pode pasar a vos, non? Que no escenario poden fallar cousas, ou incluso nas grabacións dos videoclips, a hora de preparar o merchan, a hora de moitas cousas, que poden fallar cousas, e que é importante a veces, non sempre se pode, non? Pero relativizar e dicir, bueno, pois isto fallou, non é culpa miña, non é algo que eu fixen, pois vamos a intentar recuperar ou remontar o mellor posible, non? Ajá. Como agora que se volve a salir. Como agora que se volve a salir, pero non pasa nada. Falando disto, unha das cousas que máis estou aprendendo co proxecto é a deixarme fallar, a deixarme a non castigarme cando algo non sae exactamente como eu quero. Creo que todos temos un pouco este problema de
perfeccionamento constante, de que todo ten que sair como teño na cabeza, moitas veces é imposible porque temos unhas expectativas sobre nós demasiado altas e creo que é o que máis estou aprendendo con este proxecto a facer as cousas, facelas 1000 veces e aceptar o resultado, o sea, a próxima será mellor, e aínda mellor a seguinte, pero teño que deixalo ser, efectivamente recoñecer que son humana, como todos, que aínda así saen cousas chulísimas. E que posiblemente o que agora pode parecer perfecto incluso cando diste, isto quedou, que videoclip, que canción, que non sei que guapísimo, total. que tal. O ides a ver dentro de 10 anos e ides a dicir, joder, pues, que aquí Ai, cambiaría señor. esto, Ai, aquí ai, cambiaría ai. esto, Total, que total. vergüenza, porque Sí. puxemos esta iluminación, porque decidimos poñer isto Claro. aí, que asco, non sei que, porque tamén evolucionas e ves todo de outra Procesos forma. da vida. Sí, aprender a aprender outra vez. Hai que caer para tirar para diante. Se non, claro. E como é? Porque está me está molando porque está quedando unha charla bastante vital que tamén que creo que vai un pouco acorde o vosso traballo, non? A este de amor, Sí. no cal se fala do amor en moitas vertientes, tanto a parte máis positivo como un pouco negativa, amizade, e que tamén vai un pouco con vos. E que é importante tamén arroparse, non? Nestes fallos, ter esta unión tamén en fallar algo e non botarse nada en cara, verdad? Non, Non pasa nada, algo non sale, sí. non sale ben, pois, non pasa nada, veña, vamos a tentar solucionarlo tamén entre Claro. Totalmente. todas. A verdade, iso é o mellor de todo. Sempre sinto que os meus compañeiros están aí para axudarme, se me teñen que axudar, incluso darme alguna chamada de atención se hai que dala, e sempre, nunca dende un punto negativo, nin No. castigante, nin nada así. Solo, efectivamente, como nos queremos entre nós, queremos o mellor para os outros, e ás veces eso pasa por eses momentos tamén. Sí. E efectivamente, o sea, eu creo que é unha por lo menos falando, é unha sorte impresionante a xente da que estou rodeada ou cos que estamos, porque todo ese proceso está cheo de cariño e de, efectivamente, e de que sinto que me fai crecer moitísimo como persoa. Aparte de que Guai. pode facer crecer o proxecto, que tamén paso estamos, pero como, de verdade, é unha... Sí, estás para facer crecer o proxecto, pero eu cada vez estou máis convencido, claro, aquí todo o mundo que ven, a gran maioría son proxectos que están comezando, proxectos que levan uns aniños, pero que están pouquiño a pouco cimentando o que pode ser o seu, oxalá, exitoso futuro, pero é importante que todo o que se faga, non, nas artes ou incluso na vida en xeral, que sexan cousas que te poidan axudar a crecer como persona. Non, que agora vos dentro dos anos, oxalá, como digo, no voso caso, o proxecto vaya para arriba e vos poida dar un rédito económico brutal e digades, pois podemos vivir exclusivamente de saque emocional, que sería óptimo. Pero máis alá de que eso poida pasar ou non, que digades, joder, pois mira, estos anos que estivemos xuntas, todo este proceso de crear, de facer, de non sei que, joder, pois mira, aparte que mellorei profesionalmente, pero joder, que me sinto mellor, me sinto que esos anos me encheron emocionalmente, non? Que eso tamén axuda, que non son cartos, pero que dices, joder, pois gañei vida. Sí. Eu xa o Sí. sinto así, verdade. O sea, Sí. eu todo este cambio de mindset que é unha movida de non buscar un culpable, senón como unha solución, por exemplo, de que falábamos dos erros, de deixar de castigarte, e de tamén deixarte apoiar nos demais, é algo que estou aprendendo moitísimo, tanto, bueno, pois, co departamento de vídeo como co grupo en xeral, como que sempre haya unha ilusión polo que tes que decir, como armarte de valor para poder facer o que ti queres, tamén o que falábamos antes de collelo como un neno, sacalo adiante porque é o que queres e o que poder poñer o foco do que máis che gusta no medio, sempre, wow, non sei, foi un cambio super grande e axúdame un montón a entender mellor a vida en xeral, bueno, as artes, o compañerismo e todo o que simboliza este grupo en xeral. Mola. Que guai, me encanta. E joder, que estos son pensamentos que non son tan, o sea,
son habituales, pero que hai que visibilizar tamén esta filosofía, non? O feito tamén de construirse un pouco emocionalmente, aceptar Claro, que se poden dicir as cousas, e se pode dicir algo negativo, pero que non hai por non que a forma dicilo dunha negativa. forma Ajá. Claro, hiriente, senón se pode dicir, oye, pois, joder, mira, isto non está ben feito, ou pode estar mellor, pero non dicir, vaya mierda acabas de hacer, senón, joder, mira, isto eu creo que poderías, ou usar unhas palabras que non custa nada dicir o mismo, pero dunha forma que non sexa que digas ti, estou jodendo a Ajá. outra persona. Sí, é a Iso maneira de chega a ser axudar. máis constructivo. sí. Sí, Cachi. Sí, é que é a maneira de axudarse, tío. A ver, quero dicir, todos cometemos erros, cando estamos traballando en equipa, por exemplo, ten que haber moito compañerismo e cousas moi básicas, sin tampouco traballalas, o sea, as cousas que teñen que sair. E se ás veces non saben, hai que falalas, pero o máis importante é falalas sen medo, falalas directamente, falalas con tranquilidade. Quero decir, que ninguén teña que sentirse afectado por algo que se equivocou. Quero decir, erraches, ponte as pilas para non voltar a facelo. Quero decir, evidentemente, aquí non somos nais e papis para decirte Total, coño, totalmente. se supón que tienes que ti espabilar. Por qué? Porque tes unha responsabilidade cando traballas en conxunto, sobre todo, non se pode ser egoísta, tes que traballar e todos erramos, quero decir, todos sabemos do que estamos falando. Pero claro, as cousas se dicen para axudar a esa persoa. Nunca se van a decir para, bueno, sempre con boas formas, no, esta mierda, tal, sabes? O sea, pero eso xa son cousas que ten que ver con que sexas unha persoa normal, sen facer nada máis, sabes? Quero decir, pero sí, se as formas se controlan, eres sincera. Cando estás facendo couseñas deste tipo, ou traballas coas artes, con compañerismo, que tes que compartir moitas horas, e moito traballo, moitas cousas, tío, é que o que falábamos antes, hai que estar a gusto. Que pasan cousiñas malas ou que poden ser negativas, se traballan, hai que traballalas. Home, E nunca vai haber problemas se todo o mundo está aí na mesma onda, ¿no? É dicir, caémonos todos, levantámonos xuntos. de feito, Que, sabes? O sea, é así, o sea, non se trata de ser ahora Mr. Wonderful, non, se trata de que as cosas son así e punto. O sea, non, que paz e amor. Paz e amor, si A ten que ver, haber paz e amor. de, Se non hai de paz e amor, feito, se Ardan traballa. contenedores. Claro, de feito agora que Hai que falalo, hai que falalo. vale, pasado? Hai dous Danis. Hai dous Danis. Molaba que comezara a entrar peña de repente. Mogollón Sala de aberta. peñita, mogollón de peñita de repente. Que Vamos no, a falar de hola, amor. ¿qué tal? Vimos esto aberto e quedouse en pantalla conxelada. Dani. Vale, Ahora non, é claro. maravilloso. Estamos bien. É maravilloso, que increíble, porque agora, porque se me acaba de joder a cousa aquí, vale? A ver. Ai, ai, ai. Vale, esto sí que xa vai a haber que editar. Pero non pasa Tecnoloxía. nada, non pasa nada. Mellor, bueno, me pillou con un bostezo que ven. Pois eu vou ter que... Eu son tan natural que vou ter que ir ao baño. Pois porque aproveita. eu son unha persoa que bebo moitísimo durante todo o día, que boísimo, por certo, pero bebo moitos litros ao día de auga e de infusión. Esto repítelo despois cando estamos grabando, que esto hai que dicirlo tamén. Sí, Hai que beber, hai que hay que hidratarse, beber hai que hidratarse, moi importante. Que Nos tal? non facemos... Eu sempre necesito como un poti ao meu lado, sabes? O subir ao baño, pero nada, son 2 minutitos. Nada, dale. Ata agora, Qué maravilla. Joder. Todo o que ten que fallar está fallando hoxe. Isto é maravilloso. Bueno, sin no problema. pasa nada. A ver. Y así no me gusta, porque aquí no. Qué maravilla. Sí, pensei que era un móvil, pero creo que foi da rúa. É
É maravilloso porque realmente vos estou dicindo que estou a editar e agora que estaba de sair tocando as cabeciñas, eso vou dixar. Vale. Vou facer igual sei que vou facer con isto que nunca fago. Vou facer o final unha parte de tomas falsas. ¡Oh, qué guay! Sí. Poniendo el cachi diciendo que voy al baño. Sí. Bueno, vou dicir que Qué se lle guay. pero se non lle importa, estas cosillas ao final de No, Sí, es sí, súper sí, divertido, sí, me parece sí. súper guay. creo que Sí. pode quedar Muy guai importante. aquí Total. tal e como queda o asunto, Vai ser o recorte que suba stories, de feito. Total. Nada de entrevista. Só tomas falsas. Vai quedar guai. Bueno, como estás vivindo? Estás Sí, vivindo moi guai? guai. Sí, Moi guai. guai. Ademais, tiña moitas ganas de volver por aquí, a verdade. Sempre está moi guai. E máis ti vas a volver máis tarde? Ah, tamén, pois o mesmo volvemos todos, Vale, Porque son... pois Hola, gracias e Hola. perdoade. Hola. Cachi, que sepas que o momento de vou ir ao baño vai a salir, vale? Claro, Na parte vou facer, vai que vou facer como Imaginaba. no medio da conversa non vai, o sea, vai quedar un pouco co corte e tal, vai quedar un pouco así, pero ao final vai haber un momento de tomas falsas, que nunca o fago, pero vai quedar aquí. é que son sincera, son moi espontánea e mira, Es perfecta, Cachi. é que máis dunha hora sen mexar eu non podo. É la Guau. vida, é la vida, a ver, é o que hai. Eu non podo. Pois E teño moitas Mirade que anécdotas, cara nos ten. Sí, e sí, teño sí. anécdotas en Totalmente directo, dilatada. teño algunhas Muestra anécdotas eso. en directo horribles, Claro. que pasei no fatal, pero que sucederon. Aparte ti, porque ao final, que sei, un baixista ou un guitarra, ao mellor, home, Sí, pero eu non. Claro, sale un momento e se nota que non está a guitarra, que non está o baixo, pero é distinto. Pero claro, ti agora nun tema quitas unha batera e se va todo a tomar por saco. Realmente non. Sí, teño que aguantar moitísimo. Ou tamén, a ver, eu tamén fago os meus experimentos porque coñezo o meu corpo, non? Entón, por exemplo, días que teño algunhas viaxes longas, tanto no bus ou no coche, ou, por exemplo, este tipo de cousiñas, bueno, hoxe, pois, bebín un pouco de máis, perdón, tiña que haberme controlado. Pero bebeu, que, por exemplo- bebeu agua, vale? Pero eu bebo moita auga, bebo moitos líquidos. Entón, claro, que boísimo, é moi guai, pero claro, ten ese problema. Entón, os días que teño cousiñas así medio tal, intento beber menos, hoxe non me saiu ben o conto, pero onte que tive que facer unha viaxe longa en bus, e leveino moi ben, porque xa non bebín auga pola mañá, porque senón non chego, tío. Claro, tiven que ir ata Pontevedra, dende Ferrol son 2 horas e media, é unha boa tirada, e facer unha viaxe así un pouco, bueno, a un estudio de música e tal, e claro, dixen, hostia, que fago? Nada, pois non podo beber auga, vale? Senón é que non podo, imagina tamén, oye, busero, que me estoy meando. Bueno, vaya cuadro. Entonces, sí, tengo ese pequeno problema, pero bueno, é o que ten cuidarse tamén, non? Pois eu que sei. Es un referente, Cachi. O sea, Sí. nos olvidamos sempre de beber Manterse auga, hidratados, total, mesamos moi importante. unha vez ao día, o sea, o sea, É que Negro No. eso. Pero podía non. pois por eu a favor, veces non- casi non- eu non diría sei. que casi a veces ningunha, Hostia, Wow. Hay que beber, Hay no, que hay que beber, beber, hay que hay que beber beber, agua, hay que total, beber. hay que hidratarse. eso está mal. Mira, Sí. hoxe esta conversa tamén, cuidado, eso está mal, hai que pescar, cuidado, No, no, as pedras cuidado. do riñón. No, Tempo morto, Non, tempo isto é totalmente certo. Bueno, vou explicar a xente, porque a xente está vendo esta parte, igual houve un pequeno corte, ide ao final do vídeo, ides entender o porqué desto que está pasando. Claro, Vale, pero pues, ui, eso hai que poña en cuidarse, contacto. Pero sí que é verdade que eu, de feito, máis dunha vez vou a, o sea, como e me como o meu entrante, o meu primeiro plato, o meu segundo plato, o meu postre, e literalmente bebo Sen agua. 0 unidades de auga. Pero ni dirá a xente, bebe cerveza? No, Same. 0 líquidos. Bueno, un consello, vou te dar un conselliño, pero non porque sepa máis nin menos, teño moitos colegas nutricionistas, por eso, e aparte unha cousa que, bueno, non puiden facer na vida, como outras que algún día farei, pero a min o rollo da nutrición encántame, pareceme un mundo super interesante.
Non pasa nada que non bebas auga durante a comida. Non é a parte máis importante. Por qué? Porque estás introducindo, sacando, de feito, a veces hai moitos alimentos que xa conteñen moito auga, vale? Entón, pero imprescindible, e iso sí que tens que apuntalo, e non é que se eu aquí que controle máis ou non. Pola mañá, tan pronto te levantes, ou antes de desayunar, ou cando podas, aí tens que beber moita auga. É máis interesante beber auga sen alimentos que con alimentos. Entón, cando teñas moita sede, aproveita para beber moita cantidad. Porque se eres unha persoa que non bebes auga habitualmente coa comida, non pasa nada, porque, bueno, ao mesmo tempo, ás veces, depende que alimentos, por exemplo, pois, bueno, xa teñen entre a súa grasa, entre a súa auga que teñen, por exemplo, a froita, eu tomo moita froita. Entón, cando tomo moita froita ou verduras, non preciso tomar moita auga. Eu a auga o tomo máis ben, pois eso, pois polo día, tamén físicamente todos os días de meto caña, entón estou moi afeita a meter moito líquido, non? Porque o quemo, son moi activa. Sí. Pero sobre todo pola mañá, tío, eso eu aconsello moito pola mañá e polo resto do día. En momentos que aínda que non comas, sempre, porque ir ao baño, tío, é moi necesario. É cuestión de saúde, tío. Eso non ir ao baño, ui, non, hai que ir, tío, hai que descargar aí eses líquidos. Tes que limparte todo o rato, sabes? É limpeza, meter auga é limpeza. É como un baño interno, ¿no? Que temos aí. E bueno, estas cousiñas seinas porque as fago todos os días, séntame ben, e porque tamén pregunto, infórmome e gustame aprender destas cousas, que me parece super Xente. Sempre leva unha caixiña de dátiles, Sí, auga, frutos secos, sí, auga. Dios, Cachi esa persoa eso sempre nos ensaios que queredes uvas, queredes manís, queredes dátiles, de todo. Sempre levo os meus snacks, a miña botella de auga, de todo, bueno, sempre hai... Bueno, levo o que me fai sentir ben a min, quero decir, e despois... Pero sempre compartes, ese tamén. Sí. Bueno, eu iso non teño fallo, vamos. O que me senta ben a min, vai sentar aos demais seguramente tamén. O sea, sí. Ves que esta conversa está sendo das mellores. Estamos aprendendo moito, estamos sacando mensajes. Ahora eu me imagino ahora na súa casa vendo isto a Manuel e a Lucía dicindo, pero non están falando nada do disco, non están falando... Da igual, nesta cámara hai máis cousas na vida tamén, aparte do disco. É que, mira, nesta cámara Tanto disco. Nesta cámara que estou mirando ahora mismo. Claro, Isto é o máis importante. Isto tamén ten que ver con resaca. Estas cousiñas teñen que ver con resaca. De feito, cando un ten resaca, hai que beber agüiña tamén importante para non ter resaca. Non, pero si eres unha persoa de Cachi compartindo con nós as cousas que llevan ben a ela, porque se preocupa por nós, se nos quere, é un acto de amor. A saúde. É que un acto... Claro, sí. Pero o feito a de saúde ten que ver co amor. A saúde é amor, tío. A saúde é amor propio, colega. O sea, eu sempre penso así, ti quereste, tía, tes que quererte a ti, tío, que queres, estar medio chunguillo aí aos 30 tacos? No, oño, é que, pois eu que sei, pero é algo que tes que mirar por ti, o sea, que non se trata de, bueno, pois xa aprenderei, no, se te apetece, e se non, pois tampouco pasa nada, cada un se cuida a súa maneira, pero a saúde é amor para mí, porque é amor para mí mesma, quero dicir, porque e ademais ter unha persoa como a ti, Cachi, que anima a eso. Claro. Eu sí, eu animo... É moi importante, porque moitas veces é moi complicado centrarse en estar ben ti mesmo, incluso físicamente. Claro, se alguén pode recordarte ou ofrecerte unhas uvas cando levas todo o día sen beber nada, é un acto de puro amor. Facerte ser consciente destas cousas. Moito amor, tío. Para min a saúde é algo moi importante, pero bueno, os temas que vos estou contando xa cando era moi pequechiña, a miña nai flipaba, porque eu xa dende pequechiña a educación que levei eu a miña irmá co rollo da nutrición foi moito así. Eu era unha nena de pequena que eu levantábame pola mañá, e o meu era, venga, batidos de froita, comer puro, chegaba aí como un oso ao cole, quero dicir que é algo que sempre o rollo da comida e da alimentación na miña casa, e teño a sorte de que, bueno, pois pronto gostei de comer de todo, tive moita sorte sempre, esa educación que tive na casa de nas partes do día que máis precisaba un neno, non? Pois, bueno, aprendí moitísimo iso, pero que tamén iba moito comigo, que non tiven que eu obligarme a... Non me costaba, sempre eu... Bueno, sempre me día a miña nai, eu nacín disparada. Entón,
Ai, non sei, xa que estamos agora falando de túa nai, non sei se te apetece contar como... Bueno, é que eu coñecín hai pouco a nai de Cachi, hai uns meseciños, e é unha persoa... Eu flipei coa túa nai, Hiperactiva, total. guai, A ver, é moi... vendo como é bueno, Cachi, me e o lo tema creo de que perfectamente. O que? Perdón? Digo, vendo Non ten como... nada que ver, que teño unha irmá e somos moi diferentes. Digo, vendo como é Cachi, me creo perfectamente que a súa nai poida tamén ser aí moi activa e moi guai. É moi guai. Sí, e moi música tamén. Sí, Que é una- músico. Sí. Sí, bueno, a ver, dá coincidencia de que saen moito polo lado da miña nai, por exemplo, parecémonos moito nesa hiperactividade. A miña irmá, por exemplo, un poquinho máis tranquila. É tamén unha persoa nerviosa, pero leva de outra maneira. Eu non o podo nunca esconder os meus nervios porque son así. Son moi activa, né? Pero somos moi diferentes. E somos fillas da mesma nai. Vale? Entón, pois, bueno, pois a veces non ten nada que ver solo que sí, que como é a miña nai, no, pois podamos sair todas así. Non, porque, por exemplo, no meu caso, somos moi diferentes. A miña irmá e eu non temos nada, absolutamente nada que ver. O sea, nada, non nos parecemos nada. Nin sequera no pelo, tampouco, nin na pel, nin nos ollos. Temos un parecido, somos irmáns, se nota que somos irmáns, pero non nos parecemos en nada. Ela é de outro tipo de onda. Ela é peluquera e esteticien. Top aí a tope. Moi top. Mira, xa que Sí, buf. falaste dos ensaios de que Cachi leva a uiña, leva os dátiles, vos ofrece. Claro, é unha cousa que sempre me interesa saber como son os ensaios dun grupo, como son os ensaios, a preparación de todo, como vivides esa parte, porque é unha parte que nunca lle damos tan pouco importancia, non? Que como, non, se sube un escenario, vemos o videoclip xa como está, vemos todo feito, e como, vale, está aí, pero claro, detrás de calquera actuación, de calquera vídeo, de calquera cousa, hai moita Moito preparación. curro. Como son esos ensaios, esa preparación que facedes? Moi guais, verdad? Hai profesionalidade Total, ou hai moi momentos dos- de festa tamén? Como é? Hai esa dualidade? Hai de todo, hai de todo. Sí, hai de todo. Bueno, a festa creo que vai da man. No, todo. Sí, de feito, ás veces, o sea, ao principio tamén custábanos ás veces seguir, vaya, cando nos poñíamos a facer jams e cousas así, que de repente igual tirábamos, o sea, tirábamos non, porque tampouco é tirar, pero vaya, que botábamos unha hora en tocar nada, en plan, en tocar, pero non estábamos tocando nada en concreto, simplemente, Sí. simplemente... A veces mirábamos e era como, oye, que ya, ¿no? Bueno, sí. Igual, a ver, Volveremos a ver que canción tiñamos que tocar. a ver, o tema que íbamos a tocar e tal, venga, empezamos, vamos a tocar esta, e de repente no. E non. Sí. No. E pasa Y- media hora e no. Era como, hasta que chega un momento que decimos, no, venga, va. Pois ahora sí, por lo menos vamos a ensayar un tema. Un temiña así que quede... Pues non en Pero de concreto, verdad. sí. Non en concreto, ciclémonos un pouco, non sei se isto, eu polo menos, tamén a miña vida corta, pero é a primeira vez que o fago na vida, nos metemos en ensaios de 8 horas. Sí. Dormimos pola mañán, comemos xuntes e E pola tarde seguimos. tarde. Non é común, facer isto. Eu, de feito, nunca fixera antes. A ver, fixen estas sesións cando traballas con, por exemplo, outro tipo de compañías de teatro, Ajá. compañías como cando toquei no musical, non? A ópera Sí. rock e tal, aí tes, hombre, é moi aí aparte non podes fallar, horarios, Ajá. está todo como moi a saco, como debe de ser, é a forma de traballar, non? Moitas horas, moitos días seguidos. Pero que musicalmente, con un proxecto solo musical, unha banda, nunca ensayara tantas horas. E está guai porque o sabemos levar moi ben tamén, quero dicir, non é todo Sí, a saco. pasémolo. Sí, é super dinámico, moi guai. vas super rápido. De feito, no último videoclip de 24/7 ondas sonoras de Xúpiter, ensayo na sala de estudio de Cachi. Narón. Sí. Sí. Aparece aí o meu local, fíxome moita ilusión, por certo, moitas grazas. De A ti, cando gracias a ti. vamos, grabamos, Sí. como ensayan. Sí, Sí, é bueno, moi guai. Fomos un par de veces a algún ensayo para idear cousas para os directos tamén. Da parte visual. Sí. É super divertido velos tan metidos dentro da música e tamén fanos partícipes moitas veces. A última vez estivemos cantando Ai, a nós. sí. Un montón de rato. Foi super divertido e notase que hai Estuvo un guapo, montón de traballo sempre detrás de todo. Que Sí, guai. Dá moito gusto estar ali. Sí.
Hai momentos para todo, que non? Ten que haber Home, momentos para tamén- todo, para tamén estar vos moi digo unha cousa. centrado e para Se- despois se ensaiando- desconectar ou facerte un break. Se ensaiando 8 horas, non hai momentos para todo, eso xa... Xa non, ves. se Claro, fosen algo 8 non horas funciona. de solo ensayar, Claro, que coñazo. Claro, Claro. Eso non funciona, pero eu creo que non debe de ser así en ningún proxecto, porque eu, aínda que ensayara moitas horas cando estaba traballando de outra maneira co musical, a ver, tamén había eses descansos e esas cousas. Eso sí, cando te poñías de verdade, non? Era moi, claro, te sai un director que bla, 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 pero ten que haber momentos para todo, evidentemente, es que senón tamén non hai disfrute, non? Parece que para eso te metes no ejército e entonces pues para eso estás aí, que eres un rollo militar, te metes aí non para disfrutar e gozar das túas movidas, non? Entón, pues ten que haber de todo. Atención tamén como nos nosos descansos sí descansamos y se siente como descansar, pero nunca paramos de De descanso nada. Descanso de coco. A hora de parar non existe. En plan, é como que saímos do que é o cubículo de ensayo, pero non sei, poñémonos a dar palmas, A cantar. sí, a cantar outras cancións que non son nosas, ou a Descansar con outra actividade. sí, descansar con outra música. Sí. Bailar, sí. Non Que- paran. Que cantades? Que outra música aparece neses ensaios? O sea, Pois moitas veces damos palmas cousas en plan bulerías, Sí. non sei que... Cos instrumentos que ten Cachi no Claro. varón, que Isto é super interesante. que os fixo seu avó, Sí. non me acordo como se chamaba, un teclado super chulo. O armonio, sí, o Eso. armonio. Patrimonio. O armonio, Wow. sí. Gravei vai pouco. A primeira vez que teño unha grabación aí chula co armonio vai pouquiño eu para min, para un tema meu. Gravei vai pouco. Que guai. Por fin fixen aí unos como puiden, traballei aí no pedal que Sí, que algún reel en Instagram hai de De polvoretas ou No, de creo que Mario era Crash. Mario Crash. Sí, Creo que era Mario armonio. Crash. Todos Tocando el cantando. Sí, hai algunha cousa por aí que se subira. Sí, porque Claro, así aproveitamos. grabadilla con móvil e tal, ou sea, Claro. non é? Sí, Sí, momentos sí. aí que temos e a veces falamos ou me vou a buscar uns cafés arriba ou unhas infos, unos plátanos, eu que sei. Sí. Claro, é que Ai, está teño bien. local tamén porque a peña está Y- dicindo, coño, onde ensayades, non? E tal. Sí, estamos, o meu local está na casa da miña nai, que bueno, hai un patio, así un pouco despois do que a casa en sí, que é unha casa así un pouco laberinto, ¿no? Como digamos das antiguas. Entón, saís do local, que é como unha nave aí, todo tal, e despois está a casa. Entón, pois claro, está moi guai ao mesmo tempo porque, verdad, é cómodo, pois tes o baño arriba, se queremos tomar algo, pues tomamos una Tamén é cerveza. certo. Super cuidado, Cachi ten todo super cuidado, Qué guai. todo super limpo, precioso, está Ah, eso perfecto sí, para eso sí. E a traballar. gatiña. Sí, sí. Ai, sí, teño unha teña super mona. Sí, o gatiño por aí, bueno, aquí hai un pouco de todo, estamos como en casa, de feito Se como a casa, No, pero... a casa. Total. E ademais, cando coincide ben, sempre traemos ou sandía ou kibis. Ai, Sí, sí. Ainda quedan kibis, sí, aí. O sea, moita froita Claro. nos ensaios. Bueno, é que, a ver, es que son colleitas, porque a miña nai ten na aldea, nós temos aí, bueno, sempre cousiñas de agricultura e tal, e ao mesmo tempo amigas dela tamén danos moita froita. Bueno, que a miña nai sempre ten moita cousa casera na casa, pero claro, temos unhas cantidades un pouco desfasadas. E claro, somos solo dúas cando estou con ela, despois, claro, eu estou con a miña parella, pois vivimos en Ferrol, nun piso en Ferrol, pero claro, pobre, pois hai que repartir froita. Entón aproveito cando me veñen os alumnos ou cando me ven algún colega ou cando teño ensayos tanto con resaca como con xía, como con esto tal, empezo aí, oye, queres esto? Queres un melón e tal? E claro, la peña flipa, é unha frutería Cachi. Joder. O sea, ides ensayar e vos volvedes con frutiña. Ás veces sí. Vamos á froitería. Pero bueno, unas bolsas, pero bueno. Sí, volvemos ver, ¿eh? Sí, Claro, sí. Ves? claro, Así da sí, gusto. sí. Sí, ves? Total. Hombre, Mira, xa hai que gañades algo. compartir. Oye, que fora coñas, que te vas a comprar según que froita agora mesmo a unha frutería ou un supermercado Cuidado. e o que che custa, oye,
non gañaredes miles de euros, pero xa levades unha froitiña que son euros. Pois que precisamente o fago moito por iso, porque sei o que é o día a día, todos o sabemos. Hostia, tío, a sorte de ter unha caixa chea de kibis caseros. Sí, Quero sí, decir, eso costa unha pasta, tío. Hostia, tes froitiña, tes o que tes, o sea, quero decir, a min pues, non me costou nada telos, quero decir, hai que compartir, te podes aforrar unha pasta. Hoxe en día, ir a facer unha compra normal, hostia, Co tío, barato que era está- antes e agora que con 20 euros non está chega para nada. todo moi desfasado, por eso te digo que calquer cousiña que se poda, oye, que podes levar pa casiña de puta madre, eu faría o mesmo. Se a mí me dan froita, tiro pa casa con toda a máxima posible. Mira. Sí. No me habades fai un momento dicides que iades o ensaio, unha das cousas do ensaio era tamén coller ideas para os directos e eu, hai unha conversa, porque me estaba acordando agora desto, creo que foi no Zigzag, que vin a conversa no Zigzag, creo que foi aí, onde non faláchedes de que un dos temas que agora mesmo non me lembro cal era, no directo pode ser que sexa de 9 minutos O máis. o E máis, de máis. Pode ser, o sea, estamos falando de que Polvoretas. de que os vosos directos, o sea, 9 minutos de tema, o sea, pasades o sea, vamos a ver, porque me vou explicar ben. Pasades o curro de preparar un disco, de preparar unha canción, gravala, non sei que. E dices, vale, pues sempre nos directos se preparan cousas, pero por exemplo, neste caso dicides, no, temos esta canción, pois veña, vamos a facela de 9 minutos. Sí, a ver, tampouco foi dentro ao principio dicir como, vale, vamos a facer isto de No. tanta tal. Pero surgiu. Pero, o sea, bueno, tamén te contábamos antes que ás veces nos poñíamos simplemente con unha rolda de acordes ou bueno, non sei, e facíamos un tema dunha hora, pero que tampouco é facer un tema. Bueno, o sea, bueno, sí, efectivamente, nos poñíamos aí a tocar, tal, e pasounos un pouco mesmo pois tocando según que temas tamén do disco, onde de repente, pois sí, veíamos que levábamos, e máis, pois esa, igual 20 minutos ou máis con un mesmo tema, pero facendo de diferentes formas e dándolle diferentes dinamismos e así, e dixemos, oye, e si facemos isto, o sea, e si asentamos isto, e deixamos algo planeado e non escapamos disto e facemos algo así semellante, e iso fixemos, pois, a verdade, pois eso, como cos temas que o pedían ou que nos saiu así, acabaron sendo igual, pois eso, 4 ou 5 veces máis longos do que son en versión estudo. Pero, Sí, pero de forma, mola. como días, pero de forma moi natural tamén, porque o rollo é o curro dos arranxos tamén, non? Traballamos moito no rollo arranxo, e iso está moi guai, porque todos temos ideas. Pois, por exemplo, en esta, eu tiven a idea de, que te parece aquí? Buah, Brais, igual, non sei que movida. E en isto igual nos quedamos. E claro, sen querer, pois, por exemplo, hai algún tema que en directo xa podo decir que se vai alargar bastante. Sí. Pero mola, non? Porque Sí, ofreces mola, unha porque un pouco experiencia como distinta. o orgánico do Sí. tema, non? E efectivamente, eu creo que é dinámico, aínda que pode soar como que, carai, un tema de 10 minutos, como se eso se puidese facer eterno. Realmente parecen, é moi dinámico e parecen Sí, é moi guai. varios temas Oye, Sí, do mesmo. e falemos dunha e non está cousa. pensado, tampouco está, perdón, non está pensado, de decir, hostia, es que queremos facer un tema de 15 minutos. Non se trata de eso, non estamos imitando ahora Tame Impala, non se trata diso. Se trata de ni a Pink Floyd, ¿no? De 20 minutos. Pero se trata de que as cousas xurdan de forma natural. E tamén se os temas, ás veces, por onde van indo, estamos a gusto con certa parte ou algún cambio querete levar a quedarte un pouquiño máis en certas partes interesantes, porque non, haberá outras que non, que teñen a súa minutaxe pois normal, como todos, pero tamén é importante que, e isto sí que mola moito, de que o disco é unha cousa e o directo é outra. É o mesmo proxecto, pero mola moitísimo, tío, ter esa capacidade de ti mostrar unha cousa no directo e tamén mostrar ese disco, ¿no? E iso hoxe en día mola moito, porque é puro directo, entón, pois, mola. E que Sí, faremos... son máis capas ao proxecto que suman sempre. Sempre O sea, suma. Total, eu creo que é unha cosa totalmente distinta ao disco, o directo, ao vendo escoitado os dous, Total. e os dous son, pois, super guais. Que vou dicir? Os directos sempre suman, para mí, o sea, si están feitiños ben e gostas moito de
do que estás vendo e disfrutando no momento, os directos, claro, é a esencia dunha banda hoxe en día, non? Claro, falemos- por eso tamén, aparte de xerar ideas nos ensaios da parte visual do directo, porque inspira unha cousa totalmente diferente Claro. aos temas de estudio. Sí, é outro mundo, é outra forma de realizar, ¿no? De compartir, é outra forma de vivir ese momento, ¿no? As vivencias que tes nun directo son moi diferentes, claro. Digamos unha cousa, porque eu o quería destacar, e creo que tamén, igual que é importante destacar que sodes un colectivo, que sodes moitas persoas que estades aí, todas sodes importantes, o da canción de facer unhas cancións en directo máis longas, que parece algo raro, algo novo, algo que tal, e algo que te ibas a ver a Extremoduro, ibas a ver a Robe, ibas a ver a outras bandas como no meu Cachi, e é moito máis habitual do que parece, e non e ben feito. Oye, a mí me pos un temazo de Robe de 7 minutos e a mí non se me hace eterno. Yo digo, No, me flipa lo que me estás ofreciendo, e si está ben feito, ao contrario, diste moitas veces cancións e diste, joder, Sí, es que mola esta que te canción oxalá sorprendan durase tamén. máis. Mola que te sorprendan tamén. Sí, Eu moi cando pago unha entrada a un concerto, a mí me mola, pagueu, non? Unha entrada para ver un concerto que eu apoio moitísimo a música, vou a todos os máximos que podan, que non teña moito tempo sempre, pero os que podo vou. A min encántame ver un concerto que me sorprenda. E que me inspire, e que saio dun concerto e digo, que subidón. A mí tenme pasado de ir a concertos e non poder dormir, por exemplo, pola noite. Estar desexando tocar, estar super inspirada, que subidón, tío, que onda, que me fixo sentir e tal. Eso é unha pasada, eso non o fai un disco. Por moito que gostes dun tema, eu sempre fui unha persoa de amar cancións, non? Xa dende moi pequena. Eu sempre collía as miñas cintas, os meus CDs, esta canción, e me ponía aí a saco. Pero claro, eso despois os escoitas no directo e eso foi un boom. Vamos, o sea, esa sorpresa, ese acto do momento, ¿no? Que es explosivo, ¿no? Eses volúmenes, ¿no? Esa forma de vivilo. Eso para min é un subidón. É un subidón. Vale, sei que non se poden contar moitas cousas porque hai que esperar ao directo, que ahora vos preguntarei por que tamén podes contar de cando ou que hai en mente de onde se vos vai a poder ver, pero dentro de que non se pode contar, que supoño que hai cousas que teñen que ser sorpresa para cando estemos ali, pero que pinceladas ou que detalles podes dicir do que nos podemos encontrar? Como definiríades, sen spoilear moito, o que hai, o que vai a ser o directo na parte musical e na parte visual? Este é jodido, Este é Na parte jodido. musical e na parte visual. A ver, na parte musical está dito, é moi Versión. Sí, na parte musical é un pouco que acabamos de comentar, ¿no? Todo do directo e tal. Sí, Creo que é moi visual, divertido. Sí. iremos moi como visual. moi bailongo, ten bastantes Sí. BPMs. moi baile, moito Bien. pop, e todo irá tamén, que isto é guai, que Estímulos se sepa, irá en visuais, progresión. entonces, Sí, todo irá en progresión tamén, sabes? El tema musical, e despois a poquitos introducíndose cousas, sabes? Sacando todo o repertorio de colectivo que temos aí para Ajá, adiante, sí. con moitas ganas, pero bueno, do directo un pouco que falábamos agora, con esa intensidade do directo e esa dinámica, ¿no? De orgánica de... Van salir entre outras Galerro a cantar en algún momento? Eso no. Nunca se sabe. Pode existir esa posibilidad. Estaremos desempeñando outras actividades. Realmente. Eu solo Igual- solo te pido que se non no primeiro ou no segundo concerto, no terceiro ou cuarto, vayas e lle fagas algún encerrona e fagas que canten. Baixo do escenario a primeira que teñamos micro inalámbrico, baixo do escenario, a posto de merch. Aquí Por favor. Non me sei a letra. Podería molar, sí. Oye, igual pode cuadrar. Hai datas, non sei se poden contar, pero hai cousiñas. cerrada. Hai unha reserva. Vamos a serte sinceros. Hai unha reserva que bueno, supongo que non se pode decir porque non está pechada de todo. O sea, todavía pero non se sí, pero é pronto. O sea, hai que estar atentos ás redes para... Sí, efectivamente. Bueno, hai que estar tranquilos, tampouco como un flan. Vamos a tomarlo con calma e tal.
claro, as cousas van no proceso que teñan que ir, sabes? Vai todo como a medida van sucedendo as cousiñas, a saída do disco e tal. Bueno, está todo moi traballado para o directo, eso sí, estamos traballando moitísimo. E pronto haberá cousa así. Non estamos seguros, verdad, Linda, se podemos decilo ou non. E como é unha reserva que non é unha Sí, no. confirmación, Esto é pois como toque. Que está aí, non? Están como en stand-by un pouco, pero está, que o importante é que está. E este ano eu creo que va a ser iso, non? Pois o que vai aparecendo, non? Para nos comezar bueno, a poder rodar e a poder coñecernos no escenario xuntes, non? Que nunca ata agora pudemos facelo, e sempre hai un comezo. E entonces, pois sí, que seguramente será moi pronto, pero bueno. Que o das datas é unha movida, non? Porque, por exemplo, outro día, nunha conversa que xa está publicada con Quique Varela, co DJ, falábamos de datas que, por exemplo, o ano pasado el tiña unha data internacional que estaba pechadísima, estaba todo listo, estaba todo tal, el non mítico non o podes anunciar porque era un festival, un evento, non sei que, pero está todo feito, tiña as reservas do avión, non sei que, toda a carallada lista para facer. Con pouco tempo se cancelou todo. Pasaron cousas, alleas a él, alleas a organización, non sei que pasou, e se cancelou todo. Claro, Que rollo, é unha movida, non? Porque incluso cando parece que está todo listo, poden pasar X cousas que limitan. Sí. Non, claro, non se pode tampouco contar as datas ata que está, que sabes que salvo que pase unha hecatombe, vai a ser. E bueno, e aínda así, ás veces, tendo as datas pechadas, tamén ás veces pode ocurrir alguna cousa, quero decir, non? Pois nunca se sabe, nunca se sabe. Nos no noso caso, polo que temos, non? Que eso, que sí, que pronto sae algo, esperemos que se poda confirmar o antes posible, pero está en reserva a cousa, está aí, marcadita, e pouco a pouco, pero con moitas ganas, o sea que... Total, tíos, que ganas. Vamos a ir pechando, vamos a ir acercándonos cara ao final da conversa. Lembrarlle a xente que na descripción van a estar as vosas redes, van a estar o enlace para que vayan a escoitar o disco de Amor, do cal casi non falamos, pero ide escoitalo, que o disco fala por si solo. O disco fala por si solo. Igual vos preguntar unha cousiña antes de rematar, pero quero facervos o test da canle. O test que vos vai facer saber se sodes psicópatas ou non. Vale. É un test que está eu contratei estudios en universidades como a Universidade de Carballo, a de Muxía, a de Finisterre, a de Narón, que é unha das top que hai agora mesmo, universidades importantes que dixen, oye, eu quero facer un test, tal, teño estas preguntas, e deronme uns parámetros, vale? Son as preguntas típicas da canle, como sempre digo. Eu xa as fixen, así que respondo. Claro, ti, cadadiño. Son preguntas como as de Broncano, son as típicas, pero claro, Broncano pregunta por cartos, preguntaros por cartos. Está un pouco feo, porque a veces me dicir, estamos en porque non se pode botar a chorar aquí. Preguntas clásicas. Preguntas clásicas de Broncano, ¿no? E as de relacións, tampouco me gusta preguntalas, non por meterme na vosa intimidade, senón porque non me quero afundir unha merda, como sempre digo, sabes? Entón, se os pregunto, oye, canta o último mes, e decidirme unha, e digo, joder, eu pensaba que estaba mal, pero estou peor, sabes? Entón, non quero facelo por aí, entón, dixen, pois, un test psicolóxico. Dito isto, poñémonos en situación. 9 da noite, 10 da noite, queredes cenar, e na casa única e exclusivamente hai cereales con leite. Calquer tipo de cereal, vale, calquera, vale? E outra opción que tedes é ir camiñando baixo chuvia, media oriña, a un local no cal hai a vosa comida favorita, feita nunhas condicións higiénicas un pouco cuestionables, e para comer tes que volver media oriña baixo a chuvia a vosa casa. Cal das dúas opcións preferides? Eu vou escoller a segunda, a de ir pola choiva. Sí, totalmente. Unha, detesto o leite, non tomo nada con leite. Os cereais, a ver, non pertencen á miña vida. Entón, pois, bueno, esa cea, pois, tampouco igual ten un pouco de cousa conmigo. E o outro, pois, igual hai máis aventuras aparte da comida. Igual chego e non me apetece cear, pero me apetece estar ali. Por que non? Pois eu creo que
por única e exclusivamente a causa da chuvia, quedo na casa, pero se fose dar un paseo de media hora pola comida e voltar, sí que facía, pero pola chuvia quedo en casa a comer cereales, vamos. Eu polo diñeiro, pola choiva, non gasto, mira, un bol de cereales. A mí me encanta Chulísimo. meu bol de cereais. Unha cena, Eu podería alimentarme é unha exclusivamente película. a base de cereais, de leite con cereais. Bueno, eu estou meténdome no que é a pregunta en sí, si te cubre Claro, en alguna sí, situación, claro. non? Aí Vale. non todos os días, non? Quero Sí. Sí, dicir, respondendo a pregunta tal Sí, sí, cual, sí, sí. cereales. Sí, Siguiente totalmente. pregunta. Quedades, por exemplo, un día de ensaio, quedades a cenar, tomades unhas pizzas, cada un o tipo de pizza que queira, con piña, sen piña, total libertad nese aspecto. Como que irades, tomar esas pizzas. Cenades, sobraron uns anaquiños aí de pizza, saídes de festa, tomades bebidas espirituosas ou non, agüiña, sobre todo moita auga, que é importante beber auga, como dixemos antes. Tamén, sí, moi Aprendimos importante. Volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañán, depende como se desea a noite, tedes fame, porque sempre esas horas se ten un poquinho de gusa, non? Primeira pregunta desta situación. Contemplades esa pizza que sobrou da noite anterior, contemplades comela cando tedes fame? A recena de toda a sí, vida. sí, sí, sí. Hombre, Evidentemente, tanto que sí, sí. Y está buenísimo. Vale, Fría, fría, quente, claro, temporada. ahora vamos á parte importante desta situación. Quentades a pizza ou a comedes fría? Depende. Depende. Non me No, no, fría sempre sabe mellor. non me sexades Fría galegas. está... É que ás veces a quento no micro e outras non. Pa que no micro... No. É No, que- Tamén no, é o no, peor, no, é o no, peor no, que no, podes no, facer a sí, sí, pizza. sí. Non, pero Ao a forno un opción pouco. grill. Opción grill do Que micro. grill? Tamén. Grill. Que sí Cachi, que fai o mesmo que o horno. ti, E Cachi, opción grill. Eu, a ver, que tamén os restos depende que tipo de restos. Ás veces solo quedan o que é o panciño, Claro. e a veces é verdade. pero como sí, sí, sempre. sí. falamos de que queda todo, de que quedan cachos, Queda todo, vale. vale. quedan cachos Que completos. como eu son experta en comer todo o pan que sobra da peña, que me como, pois tamén o digo. A min dame igual fría que quente, dame igual. Pero se a quentas, Se a como a quento no forno. Ah, mira, no. Moi bien. No, eu me fría, mola directamente. máis. Mólame máis Cachi, no forno. É que, pero chegando ás 7 da mañá, te pos Sí. a forno. Sí. Ou fría ou forno, pero microondas non o contemplo sequera. É que eu teño que dicir unha cousa. Que isto fáiseme moi cercano que me estás comentando, porque eu, cando salíamos de marcha, por aí, por Ferrol, con meus colegas, que de feito, moitas veces viñamos andando os de Narón, que eu vivía aquí, en Narón, e íamos andando dende Ferrol, por isto de que ya te quitas la lona de encima, e vas comentando a noite e tal, e chegas con fame. Eu, cando chegaba de madrugada a miña casa, sabedes o que me poñía a facer? Patatas con alioli ou unha tortilla de patatas. Patatas fritas con huevos. De madrugada, collía e me poñía a Guau. cociñar, pero tal cual, a me encanta me cociñar, aparte, de madrugada, tía, e non me importaba para nada. Como me va a importar encender o forno para quentar unha pizza? Sí, total. Si eu me poñía a facer un alioli riquísimo, que se quedaba Wow, a comer riquísimo, No, pero no. casero do momento, unha sartenaca de patatas fritas cuadraditas, ben feitiñas, despois coa Eso sí que o fixemos, Bueno, Patatas pero- con huevos fritos. A 6 sempre. da mañá. Isto era sempre, e vendo vídeos de música e así pasábamos, nos levantábamos así a miña nai dormindo e eu cociñando. Bueno, con mis colegas, bueno, era unha feria isto, pero encantada, ela estaba encantada porque a súa filla chegaba, se facía de comer, tan pancho se metía na cama, que foran as 8 ás 9, daba igual, toda sana. Entón, colle, tiña fame, pois cociño. Non me vale a mí o ben Hai que nutrirse, sí. comerme unha chocolatina ou lo que sea, para empezar que non me mola nada o choco. Entón, calquer merda non. Eu que sei, pois eso, pois se non hai nada aberto polo camiño, chego a casa e cociño. Por eso, tanto o forno como calquer cousa, prefiro o forno ao microondas. Que o microondas ás veces, se estás moi mal de tempo, que sexa, por calquer momento que tes que quentar cousa rápido, pois sí que utilizo, pero bueno, tapo sempre todo, Sí, eso intento sí. tapar todo aí. Pero bueno, quentaría no forno eu. Eu comería ou fría, que está moi rica tamén. É curioso Ok. porque a estas alturas, a falta de unha pregunta,
temos dúas que teñen signos de psicopatía, unha bastante alto, teño que dicilo, e dúas que están mostrando ser unhas persoas, non sei se normales, pero polo menos non psicópatas. Siguiente pregunta. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Tortilla de patacas. Sempre con. Sempre, Pero canta máis sempre. millón. Unanimidade, Es unanimidade que- Restaquil para Total. Vamos, es que tortilla con cebola, eso é algo... Antes de entrar a resaca, esta pregunta. Sí, hai un test tamén para entrar. Con. Lle podes lle añadir chourizo, pementos, queixo, algunha cousa maiores ou non o faríades? Eu nunca o fixen, Só pero se pataca. queda comín. Eu sí que o fixen, eu sí que son de mesturar moito. Eu, por exemplo, o chourizo non como chourizo, non me senta ben, encántame, pero non o como, porque non me senta ben. Pero sí que a tortilla de patacas mistura moito, fago moito con champiñóns, Que rico. con pementos, por exemplo, sí, fago con moita verdura, a verdade. Gústame moito con brócoli, bueno, con un pouco de verdura, sobre todo, eu gosto moito da verdura. Pareceme que a mistura da patata co ovo, a verdura está moi rica. Pero sobre todo de pimentos, se non a probachedes está Sí, que está moi rica. Pementos De pementos de padrón. Está Moi moi rico. rica. está Setas de riquísima. brutal. Pero para min top. Pero bueno, xa con cebola está moi rica. E ovo. Ya O sea, Ou cebola a confitada, ollo. Eso está moi Bueno. rico. Sí. Bueno, Pero eu con todo. clásica. O caramelizada. Claro, sí. Pero cebola, sí. Ou con queixo, de arzúa ou algo así. Sí, Ay, está moi rico. Ay. Claro, é que... Que hambre ahora misma, tengo que decir. A onda tortilla é moi guai. E Sí. estilo Betanzos ou máis Sí, crudito? por favor. Ou máis feita? Sí. Sí. Nada. Nada. Segunda unanimidade Restaquil. Sí, a min encántame pouco feita. Eu Sí. fago estilo de tantos. Sí, eu tamén. Non cruda, cuidado. Non No, é o Eh, mesmo. Non cruda, que non é o mesmo, que hai moita xente que di, que fía Betanzos está cruda. Non, mira, perdona. Non tes nin idea. Non tes nin idea, o sea, xente de fora, non galegos e tal. A ver, en Betanzos hai certos sitios que podes pedila como ti queiras, evidentemente. Vou moitísimo a Betanzos a comer a tortilla, vale? E por iso sei. Se a queres cruda, prácticamente, fancha cruda. Pero realmente a tortilla de Betanzos non é cruda. É volta e volta. Sí. Volta e volta sen máis. O que pasa que ten moitísima cantidade de ovo, por eso se esparce tanto, non? Pero cruda non sabe ben, cruda non, ojo, pois para eso que non o poñen na sartén, o comes así a cucharada. Vale. Ay. Que ya es outro rollo, non? Pero non, cruda non, pero estilo Betanzos, eu tiro máis por estilo Betanzos que secan. O rollo infección Salmonela. estomacal, salmonela. Claro. Aquí unha persona que pillou salmonela coa tortilla. Ay. E en teoría estaba feita. Que E onde? Podes dicir, polo menos localidade? No Burgo, Coruña. un local No que non sei se sigue aberto. En donde? No Burgo, en Culleredo, aquí na Hostia. Coruña, nun local que non sei se sigue aberto, creo que cambiou de donos, pero que está ao lado do Paseo do Burgo. Ui, O que pasa é que non se puido demostrar ao 100% que foi ali, porque a mí o sea, eu así moi rapidamente. Foi maravilloso porque eu perdín 20 kilos daquela. Casi estive a piques de morrer, porque casi me pasa sangre. Pero Claro. Foi maravilloso. Pero quedei así, finito, Claro, finito, que é super peligroso. maravilla. Unha tortilla. Pero tardaron moito porque eu son raro de por sí. E eu unha persona normal, a salmonela, a vai pillando como ten que ser, tes as túas cousas por detrás, por arriba, tes os síntomas normales. Eu pillei a salmonela únicamente con fiebre durante unha semana. Non tiña ningún outro síntoma. Nada. Wow. E de repente me aparecen todos os síntomas xuntos, e cando xa me fixeron o cultivo e demais, xa viron que a salmonela estaba, que eu me enterei despois cando me deron a alta, que eso medio mo ocultaron, miña nai pediu que non mo contaran, estaba nunha franja de un día, unhas horas de que pasase a sangre, e se a salmonela pasa a sangre,
Non é que complicado, sexa mortal de por sí, pero sí pode chegar a joder esa Sí. cousa. Sí, sí, sí. No. De feito, estive moitos Sí. anos sen tomar Mamma mía. tortilla. Normal, Claro, a ver, normal. Por lo que Nin sea, ovo, total, nin ovo. total. E Normal, e menos en Betanzos. E a volvín a comer No Burgo. nun bar dun colega, non na casa, nun Mm. bar no que usaban tamén ovos por unha apuesta. Que se non era capaz de facer, dixen, vou facer unha apuesta, a apuesta E saliu como... perdíchela. Non Non hai era ovos. comigo en sí, era unha apuesta de heterobásico co fútbol. De que o Depor ascendeu o Depor, tomei a Así tortilla. tocou. E hai un vídeo bueno, que xa non está publicado, tiña publicado e o ocultei, no que se ve no momento no que como a tortilla e o primeiro mordisco fago como Te da rechazo. digo, mierda, que estoy haciendo? ¿Por qué? Xa. Empiezo a saborear e se ve como a cara empeza a decir sí. Oye, foi desaparecendo o golpe o trauma, sí, Claro. sí. O sea que xente, mira, come de tortilla nos bares, se hai salmonela, bueno, unha dietiña rápida, que adelgazades un poquillo e xa está. Igual morredes, Sí. bueno, es un risco. Nos adelgazamos Como 10 diría. kilos e morramos. Agora por sorte, agora por No voso sorte caso sí. moito... Agora por sorte De 50 kilos a 40 kilos, unha mierda. Joder. No, e adelgaza, sí, o sí. Ahora menos mal que hai moito control co rollo alimenticio, Sí. ¿no? Tamén aí tes que ter sempre todo moi control. Bueno, debería de habelo sempre, ¿no? Que podería ir na hostelería, pero, jova, son cousas que hai que ter moito cuidado. Parece que non. Jo, pois eu no Burgo sempre comí moi ben. Sí, a ver, Cachis, eu aquí iba sempre a tomar a miña tapa de tortilla co café mentre facía as prácticas de prevención de riscos dun ciclo que estudiei, ata que, bueno, pasaron cositas. Ata que corriche o risco. Claro, no cubría el... Ti. Pero Bueno. la vida es de los valientes y ya está. Pois sí, Total, é hai o que como hai. correr, ¿no? Sí, sí. Vale. Esto da miedo a morir. Dito esto, vou a contar os resultados do test. A ver, Porque quen es? xa saliron, eu teño aquí a maquiniña que vai analizando todo, Claro, para ver se claro. é verdad ou mentides, para ver se está certo. E Ah. podemos dicir que hai unha persona que ten un 60% de psicopatía. Bueno, Ai. ta son eu, fijo. No, Psicópata, amor. porque a gran parte que dá as mortes de psicopatía é quentar, ou ver válido quentar unha pizza no microondas. Eso é casi un 40-50% de psicopatía. Hai opción grill? Total. No, sí. Non hai No hai opción grill. grill ni grol. Ni grul. Non hai opción grill. No, Non hai opción gris. comer chicle non é opción grill. Comer chicle non é válido. Non é válido. E despois hai unha persona que ten un 35% de psicopatía porque non querer cereales con leite Cachi. No. porque vedís, vale, non tomo leite porque son intolerante, porque non me gusta, pero no momento no que a resposta se complementa con los cereales no, aí xa non hai Sí, justificación. porque os cereais molan e son moi sanos. Eu, de feito, tomo malta en vez de café, que é cereal puro, tostado, e eso é moi sano. Eso sí que mola moito, pero os cereais non é algo que eu inclúa no meu día a día. Tomo igual un día, pois me doy unha peli e me pongo así unos cerealunis de vez en cando, pero non é algo para nada, tivo que ver coa miña vida nunca os cereais con leite, e menos con leite. Wow. Entón, pois non me importa ser unha psicópata se é para non tomar cereais con leite. E despois hai dúas persoas que teñen un 5% que tamén está ese 5% incluído nas outras dúas porque, claro, contemplar como non válida unha tortilla sin cebola Claro. Xa. non se pode ser tan nacia a tortilla con cebola. Mola, pero sin cebola tamén está ben, se come está rica. A ver, falta sí, a de mí me algo. gusta. A min Sí, no, ahora non intento Por por salvar. exemplo, outro día, non non é por intentes cambiar, salvar xa. non é que eu aquí quera buscar neurotipicidade, pero outro día estábamos buscando un pincho de tortilla, atopamos o pincho de tortilla, eu tomei o pincho de tortilla super feliz e Ro con esta cara non leva cebola. E estaba perfecta. É incrível Estaba pouco feita. É incrível como acaba de subir o 70% de psicopatía.
Que sí, Claro. que non, que... A ver, eu teño TEA, é unha cousa. Se queres chamalo psicopatía, pois chamamos. Claro, é o que As hai. texturas, as cousas, os sabores, é moi importante para mí. Tamén digo unha Sí, sí, cousa. sí. Oye, se eres psicópata, eres maja, estás aquí nun axo de Total, guapísimo, no, pues ya está, total. perfectísimo, mira. Maravilla, É maravilla. o que hai. Rapazas, non vos quero roubar moito máis tempo. Realmente poderíamos estar moito máis tempo. Moito máis tempo. Sí, pásamelo moi ben. Sí, foi super divertido. hai moitas cousas que poderíamos seguir falando. Levamos casi unha horiña e media que non está Que nada ben. mal. Non sei se queres comentar algunha cousiña. Queres vamos a abrir como un minutiños de rogos e preguntas se queres contar algo. Porque, a ver, hai unha cousa que dixemos se nos metemos ahora neste tema vamos a estar moitas horas máis porque, claro, estamos en época eurovisiva de preseleccións Ai. de preseleccións e de anuncios e aquí somos todos, non sei se somos divas ou non, pero estamos obsesionadas con toda esta temática, e sobre todo Cachi, que é a que máis o Madre mía, vaya tema. É o meu trait de heterobásico. Bueno, tamén disclaimer, eu teño que dicir, o ano pasado, bueno, no, incluso xa de máis, o ano pasado creo que foi o primeiro que fixen como conscientemente e activamente. Creo que o anterior perdera o festival porque tiñamos bolo, de feito, en Lalín. Sí, es verdad, que era Eurovisión aí. Sí. Hai un par de, o sea, eu levo este último ano estou moi descontenta. Este último par de anos estive moi descontenta coa organización, sobre todo co tema de non ter a mesma vara de medir para segundo que países e segundo que actividades políticas e non bélicas directamente, non o sea, actividades bélicas. o feito de que este un estado como Israel, pois, oye, Efectivamente, non ten ningún sentido. E eu podía entendelo se antes, bueno, podía entendelo e non compartilo tamén, pero antes se dicía que bueno, que Eurovisión era unha especie de xogos olímpicos, non sei se sabemos, os xogos olímpicos naceron en Grecia. un segundillo, espera. Sí. Aí. Xa estou. A tope, sigo, en plan, pois que os Xogos Olímpicos naceron en Grecia nun contexto tamén bélico e era un modo de que os povos parasen a hermanarse, a compartir actividades xuntos, a compartir comidas e bebidas e vaya, e poñer unha pausa a todas esas cousas. Eurovisión quiso dicir que esa era a súa intención, que non ian politizar o festival, que era un momento para que as comunidades que puideran estar enfrentadas, pois que esqueceran as súas diferenzas e se uniran en nome da música, pero cando eso pasou entre Rusia e Ucrania, deixouse a Rusia fora, e cando Israel empezou a facer o mesmo ou peor, atrévome a dicir que peor, porque tamén estivo máis prolongado no tempo e hai unha diferencia de poder bastante máis grande que noutro conflicto. Cando eso pasou, esa acción non se tomou. Entón, aí se creou unha diferencia. Xa non era só que pudera molestar ou deixar de molestar que Rusia estivera fora, senón que unha vez tiveron a oportunidade de ser consecuentes con algo, non foron. Entón, eso foi terrible. Eso é unha falta en moitos sentidos, pero bueno, eso a verdade non me fai escapar de que é a miña actividade de heterobásico, non Eurovisión en sí, senón as seleccións nacionais, unha cousa que me gusta, é unha ferramenta que eu utilicei para coñecer novas músicas dende que suben da súa existencia e a min gustame moitísimo de repente coñecer a artistas emerxentes estonios ou a artistas emerxentes lituanos ou polacos. Vimos os portugueses, esa. Vimos hai pouco o Festival da Cansao que ten un nivelón que é impresionante. O Festival da Cansao é unha pasada, non sei se tu viche, Dani. No, de feito este ano estou moi atrasado con todo. Estou moi atrasado con todo. Pois é que xusto o da Cansao, de verdade, eu creo que non me pasara, eu creo que todo o meu
bueno, Dani e eu somos as frikis que fan rankings e cousas así de cada... Xa non só de Eurovisión, digo en Sí, plan de cada do selección. programa que foi Portugal para escoller a proposta, pois de eso nos facemos ranking das 20 propostas que ten Portugal. Pois que todos as miñas 12 primeiras gustabanme todas, en plan era unha cousa de, dios, que vaya calquera, en plan. O Festival da Cansao este ano me impresionoume e, bueno, efectivamente, non quero meterme moito máis porque, como diste, nos tiramos outra hora, claro. pero... Igual recuperamos unha costumbre. Xa Pois, contarei, a tope, sí. contarei. Igual recuperamos unha costumbre de cara ás semanas previas ou nestas próximas semanas mira, que teño claro. ganiñas aí de Guai. volver a facer cousas e sobre todo contando, por suposto, con Cachi como principal experta de todo isto. Ten que estar. Sí. Ten que estar. Pero, no, ahora sí, mil gracias de verdade por ter vido por Gracias a aquí. ti, Dani. Creo que quedou A ti, de verdade. unha charla, eu digo sinceramente, eu creo que todas as charlas que fago, a maioría sempre quedo contento, sempre me gustan. Neste caso especialmente porque eu sempre tento facelas un pouco máis distintas do que pode ser unha da TVG, unha da Voz de Galicia, permitindo que teñades moito máis tempo para falar, como creo que é o caso. E neste caso, sí que é certo que non falamos moito do disco en sí, non falamos moito das cancións, non falamos moito destas cousas, que creo que son o que máis se fala sempre nas conversas. Sin embargo, creo que quedou moi guai porque se puido entender o que sodes. E se puido entender como sodes e cal é a filosofía de Resaca Emocional, que é certo que estades ahora mismo únicamente 4, pero que nótase e que é un pouco a unión que tedes entre todas, non? E creo que quedou moi guai por eso, porque se puido ver unha parte que non é tan habitual, que oxalá vos fagan máis conversas deste estilo e se poida falar de moitas outras cousas que teñen que ver con Resaca, pero que non é a parte musical en sí, e eu estou moi contento co resultado e digo vos xa que esta é a vosa casa para cando que irades, cando se anuncie, por exemplo, esa data que está aí pois a punto de poderse saber, pois se coincide, pois igual facer unha outra charliña, falar que excusa da data e falamos de cousas que quedaron no tinteiro, ben, ou sí. despois do verán, pois para falar como vos foi o verán ou en calquera momento, oye, outra vez, pum, Estamos falamos aí. data Sí, e sí. facemos. Super. Jo, moitísimas grazas, Dani. Sí. Además, Foi moi ha chulo. sido E grazas moi tamén. Estamos aí. cómodo todo. Sí. O sea, estaba nerviosa al principio, pero... É que a ti, por exemplo, se te nota xa guai, xa estás... Sí, na súa salsa, total. Sí, Claro. tamén grazas, como dicías ti, levamos así, dende que saiu o álbum e dende un pouco antes, un par de semaniñas así de promo, e sí que temos dado varias entrevistas e a verdade, pues sí que tamén lo entendo, porque efectivamente estamos promocionando No, unha obra, y- entón te preguntan sobre esa obra, pero vaya, Lóxicamente... que foi a primeira entrevista así que non repetía preguntas, eu creo que non foron as mesmas 6 preguntas un pouco de... Eu entendo, de por sempre. exemplo, no E o iso Zigzag, tamén. o Zigzag me parece que é un programa que fai unha cousa moi boa e unha pena que non teña máis visibilidade e non lle dean máis tempo, non? Pero ensina cancións, ensina moitos artistas non tan habituales Sí. dos festivais, pero claro, ao final as entrevistas son 10-15 minutiños e, Sí. oye, eu se tivese 10-15 minutiños, pois claro, hai preguntas que teñen que ser sí ou sí porque, lóxicamente, estades e o programa está para presentar Sí. e promocionar algo, que moitas veces, cando digo isto, parece que critico eso e eu entendo que os medios son os que son e eu fago Claro. entrevistas para Mundo Sonoro e eu as entrevistas de Mundo Sonoro sí que as intento levar a este terreno tamén, pero claro, cando as fago escrita, cando transcribo todo, claro, se eu entrevisto, por exemplo, a Banda da Loba, que vai salir o próximo mes, e les pregunto polo disco, claro, ten que haber Claro. cousas do disco, senón a xente vai dicir, me presentan isto, que están presentando? Non, están facendo Claro. unha entrevista por presentar o disco. Entón, eso, pero bueno, por eso, como eu non son a TVG e nadie me manda, nin son unha revista, e nadie me manda, pois eu quero facer esas entrevistas así e a tomar por saco. E xa está. Está guai, está guai. É como unha Sí. conversa tamén, sabes? É como Sí. unha Sí. entrevista conversa, non? Sí. É como algo diferente, non é como unha entrevista propiamente. Non? Ajá. Entón, bueno, pues é algo diferente, son Bueno, experiencias. Así Sí. que, nada, a xente convidarlle que vos sigan nas redes, que estén atentas a todo o que estás a facer, a vosa música, toda esa parte visual, que vexan os videoclips que están aí, que tamén merecen moitísima pena. A escoitar aí. Agradecerlle que
tiveran pasado por aquí, a quen viu toda a conversa, mil gracias, a quen a viu por partes, mil gracias, e a que non a viu inteira, non sabedes o que vos estades perdendo. E convidar a xente que está atenta, porque por aquí se vienen unas Psicópatas. semanitas. Son psicópatas, xente, a ver. Vou acercar a cámara que me vea a xente ben. Son un pouco psicópatas, pero son buena gente. Convidar a xente que vexe as próximas conversas, se vienen charlitas moi guapas, non quedan, non que non queden moitas, pero igual este ano por cuestións temporales remato a tempada antes de tempo, pero vienen cositas en horizonte moi guapas. E xa vos despedichedes, xa dixedes cosas, pero as últimas palabras son vosas. Oh. E xa sabeas que en canto Stream de de falar, amor corto. en Spotify. Sí, veñan a vernos por ti, que van a ser moi divertido, e aos mercadiños, que tamén son moi divertidos, que temos un montón de cousas útiles, que poñerse no Moi corpo chulas. pola casa, sí. Sí, esperamos que sexa un disco, bueno, un directo tamén que vos iso de entender o amor e todas as formas que ten, porque como vimos nesta conversa hai moitísimas Sí. e todas son para ben, así que nada, aprender moito do amor e a quererse moito. Mola, mola. Pois nada, eso, pois escoitade moita música, sobre todo, sempre, bueno, Resaca pois mola moito, escoitade moito novo, pero escoitade moita música en xeral, e de vos aos bolos, Sí. apoiar a cultura en xeral, que mola A bolos moito. locais. Si gostades desta onda, evidentemente, bueno, moitas salas precisan de moita xente aí, por apoio das bandas, pagar os alugueres, todas estas cosiñas, e bueno, pois arribita as artes, a música, e a escoitar moita música, a tolear, a quen lle mole que disfrute, que non, pois nada, disfrutar co que a peña goste, que é o máis importante. E nada máis, pois eso, pois a tope Resaca, arriba a música en galego, e a música que se fai aquí, que é moi importante, que estamos cada vez pois máis aí, máis visibles para a zona estatal tamén deste país e para onde teña que chegar, que é moi importante. Moi importante. Soa moi ben en galego, en calquer estilo de música. Vamos! Pois todo dito xa. Sí. Sí. Chao xente, moitísimas Bueno, gracias. Vicky, por la conversa. estea apertas. Chao.